espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Ola, xentiña, benvidos a un novo episodio da Caixa Negra da Nostromo. Ollo, primeiro episodio do ano 2026, estamos aquí empezando ano en febreiro, non? Porque somos de natureza vaga, non? Eu creo que está ben dicilo, pero aquí estamos reunidos unha vez máis, os tres de sempre, non? Empezando aquí por Fuco Lobán, como estás? Que tal, Fer? Que tal, xente? Feliz ano, un mes despois. Tamén temos excusa, porque eu non sei vosotros, pero eu do último mes, despois do puto champín, non me acordo de nada. O sea, é un mes que creo que non estive en vivo, debín estar en coma ou algo así, o cal hai explicación. Non tomedes produtos azucareiros para rapaces que non beben alcohol. É mellor que vades alcohol directamente. Moi duro o episodio do champín, non? O que non o saiba, pois como nos cómics, non? Que sempre referenciaban, véase episodio non sei canto. Pero tamén temos hoxe aquí a corte do director, Paco Cela. Moi boas noites, como estamos? A mí sentoume peor a piña bebé. A piña bebé. É verdade, comeche a piña bebé. Hai que deixalas crecer. As piñas hai que comerlas de grandes. Ah, vale. Sí. Foi unha mala escolla de froita. A min recoñezo que deixei apodrecer ali un pouco as uvas. Isto mal uso dos recursos, pero bueno, pasámoslo ben. Eu espero que aquí os ouvintes o pasarán ben. Eu son Fer Liñares, por certo, que nos pasa moito de que quen presenta non se presenta a si mesmo, non? Que a ver, que non pasa nada porque temos aí os nomes debaixo, non? Na ventá. Pero eu Quero decir, como se non o fora a poñer por debaixo. Claro. El número que aparece en pantalla. Isto que está saindo aquí agora mesmo. Bueno, hoxe vamos falar de road movies no cine. Pero por qué? Por que escollemos este asunto? Pois foi porque queremos falar de Sirat, non? Está a acontecer un evento no cinema galego que é a doble nominación do filme de Oliver Laxe para os premios da Academia, non? Para os Oscars, un por mellor película, agora xa non é de fala non inglesa, non? Agora chamase mellor película internacional ou algo así. É posible? Estranxeira ou unha movida así lle chaman. Pois mira, outra cousa no que nos deberíamos ter documentado e non fixemos. Como dixeches, mellor película mexicana. Mellor película mexicana. Mellor filme, o sea, peli estranxeira, efectivamente, bueno, filme internacional, parece que é o nome. Óscar o mellor filme internacional. Esta 2020 era efectivamente Óscar o mellor filme en lingua non inglesa. E recibiu tamén. A mí iso sempre me pareceu un pouco asqueroso, ese rollo de dúas categorías, a mellor película, que como a mellor película de verdad, e a mellor película en lingua non inglesa, que é como el premio de consolación, sabes, para esas cousas que fan os de por aí, porque igual de unha tripolletas, todo sobre mi madre non ganar a Óscar a mellor peli de fala non inglesa. A min quere me soar. Mellor peli de fala non inglesa, sí. Eu creo que a única peli de fala non inglesa que gañou o Óscar grande foi Parásitos. É verdad, que hai un... Eu penso... Que o do berro ese de Pedro... Eso foi... Que película fora? Fala non inglesa. Esa foi precisamente todo sobre mi madre, non? Que estamos aquí a dicir como se non tuvera mérito. Gañar un Óscar a peli de fala non inglesa ten moito mérito, pero... A mí o que me chama a atención disto é que como que os países... É un pouco como Eurovisión, non? É como que os países envían o seu candidato, non? Porque non é como que calquera pode mandar a iso, é como que España ten como un slot e hai a Academia de Cine Español, o que en carallo sexa, decide que peli mandar e a manda, non? Isto funciona así, non é unha cousa un pouco... A ver, ao final é un premio. Eu supoño que é para simplificar, o sea, é para que o xurado dos Oscar non teña que ver 400 películas, supoño. Que é verá ao final, porque se cada peli envía dúas, se cada país envía dúas, ou votan por política e pa diante.
Ou seja, agora que penso, o xurado dos Óscar hai unha época do ano na que se dedican a ver pelis full time, porque imagínate, 2 horas por Son película, non? os 8 horas xurados todo dos o día. Óscar 4 son pelis xente por que foi día. premiada anteriormente. Ya, pero refiro, que canto tempo tarda un xurado? Porque todo o xurado ve todas as pelis ou divídense, en plan, como facemos dos po podcast. Imposible Unha que pregunta, é como é funcionan os imposible Óscar? que todo o xurado vexa todas as pelis. Home, pero os especialistas de son verán as pelis que son candidatas a son, os actores verán as pelis de mellor actor, e así, non? Non, digo eu. Sí, eu imagino que terá unha pila de xente facendo unha escolla primeira e despois chegarán os señoritos e verán o bon xa e non... Probablemente haberá un xurado dos Óscar, un tipo de xurado que sexa fan de, te lo resumo así nomás, Sí. se prepare así a cerimonia todos os anos. Pero bueno, agora que estamos facendo esta diferenciación entre mellor peli e mellor peli de fala estranxeira, teño que dicir que, ademais, que tamén está nominado a un Óscar dos que non filtran por orixe, non? Que é o Óscar a mellor son. É que ten un son brutal. Claro, é que unha cousa é que Oliver Laxe, cando escoitas as entrevistas con el, insiste moito en que é importante que a peli se vexa nun sitio cunha infraestructura boa de son, de que non é unha peli para ver pois co móvil aí sonándote a lata, non? Ou algo polo estilo. Eu teño que dicir que é unha peli que dá gana de bailar. Eu vi esa película no salón da miña casa mentras ceaba, aí con a bandexa e a miña cea. Estaba facendo chunda mentras ceaba. Claro, Eu vina nos principio. cines Cristal. Home, un saúdo aos cines Cristal de Lugo, top 3 mellores cinemas nos que estivemos. A ver se nos convidaran a gravar algún día. Xa molaba, Creo había que botarlles aí os cinemas Había que Cristal. cortar este cacho, Cales eran os Cristal? Porque eu viví como un par de mellor anos en de Lugo. Lugo e que nos conviden. Cales eran os Cristal? Porque eu viví ali un par de anos e non me dou conta que cines eran. Os Cristal... A ver, había os do centro comercial este que estaba super abandonado? No, O das termas, despois? tampouco. E despois había un que era como unha especie Codex ou algo, e pode ser que se chamaba Codex. É como os Numas, pero en Lugo. E despois Sí, están os Cristal, exactamente. que son uns cines que Mira, están... xusto a esos non fun. Pero os Cristal é unha Vale, cousa pues do que xa non hai. mellor cine de Lugo. Perdiche Teño que repasar o meu lucensismo, porque nunca fui os cines Cristal, vai a pulir reportaxe aquí os cines Cristal. Os cines Cristal están nunha destas rúas que son todo costa abaixo, que baixan como da ronda da muralla cara á estación de tren, que non me acordo agora do Sí. nome. Non é a Castelao, é a outra. Non é Castelao, non é Nicomedes Pastor Díaz, é a outra. Non, É outra aquí. é a que está, é máis. Esa calle ten os cines Cristal e os supermercados estes grandes que é como un Hiperfreud e o Caixa Rural. No, nós temos moito cariño aos cines Cristal, primeiro porque foi onde nos aconteceu o evento dos gladiadores, que xa contamos neste podcast, aquí a corte o director e máis eu. E máis tamén foi onde, bueno, e máis tamén é que é un sitio dos que xa non quedan, non? Unha sala comercial, pero de negocio familiar, non? Están asociadas. Hai unha serie de, sigamos co public reportaxe, as salas de cine da Estrada, a sala de cines Cristal, a sala de cines de Caldas e algunha máis teñen unha asociación de como de salas pequenas de cine galegas e a entrada é moito máis barata. Pois mira, eu se me toca un euro millóns. Tipo Compostela, serían como os Compostela en Santiago. Pero os Compostela eu asocio moito mellor. Eu os Compostela asocios moito a cine independente. E ademais pois as infraestructuras pero iso é máis agora. As infraestructuras tampouco son de sala de cine de estos son como si os cines se quedaran nos 90. Sí. Fuco, para que entenda alguén de Santiago da nosa idade, isto é unha especie do que foron nos seus tempos Valle Inclán. Os Valle Inclán. Sí, bueno, tal cual, os Valle Inclán. Os Compostela son unha cousa de
así de independente e tal, fai uns anos. Compostela en tempos era un cine pequeno, pero o cine que botaban era mainstream. Eu de Ya, no, Compostela vin a eu nunca Comunidade de Anel. recordo ver pelis mainstream. O sea, quero decir, non digo que non as votaran, pero Pois, eu ia aos ali, Compostela, Titanic, sabes? Comunidade de Anel, Sabes que fun eu a ver aos Compostela, acórdome, a ver South Park, porque é o único sitio onde a votaban. tamén a vin eu en Compostela. Pero bueno, vamos a volver a Sirat. South Park. Vamos a volver a Sirat porque xa empezamos aquí o efecto River, este que temos. Pero, se sabedes de outras salas, como poden ser os Cristal ou poden ser os cines da Estrada, da zona de Galicia, que nos queirades recomendar, pois poñede en comentarios e a mellor vamos. E si me toca 1 euro millóns, prometo mercar a Sala Llago en Santiago de Compostela, que leva abandonada séculos. Monto uns E cines, regalarlle a Iago Rodríguez. monto uns Sabes cines que neste vin plan, na sala Llago, monto uns cines neste plan e adicionalmente ao final, o último, eu que sei, o último venres de cada mes, botarei pelis evento como Las aventuras de Zipizape, The Room ou Prisoners of the Ghostland ou cousas así. a min encantaríame, eu teño un proxector na casa de gama baixa, pero encantaríame, o sea, o concepto cine privado, tío, é unha cousa que, eso proxecto me parece super luxo. Podes ter unha piscina kilométrica, un yate, un avión privado, pero un cine propio, eso é auténtica riqueza. Bueno, volvamos, Sí. antes de que isto derive... Antes que decía Foucault que estuvo co chunda gran parte da peli, porque a peli vai un pouco de chunda. Podesme comentar de que vai a peli? Sí, a película é un señor que vai pa Marrocos co seu fillo e a cadela do seu fillo a buscar o fillo é un neno, a buscar a súa filla maior, que é unha rapaza, pois, que ten 18 ou 19 anos, que se pirou a unha rave en Marrocos e da que non sabe dela desde fai tempo. Entón van a buscar, non me acordo moi ben, suponse que o tipo de viúvo ou que, porque non hai personaxe da Non hai nai muller. en ningún momento da Non hai muller por ningún lado. exactamente, pero creo que non se explica tampouco se é que lle pasou algo, se morreu. Eu estuve non se toda a comenta nada. película, eu botei toda a película desconfiando de que este tío marchara co fillo pequeno a buscar a outra filla, deixando a mai aí en plan, xa volvemos. Non sei, pode ser. Bueno, o caso que van nunha furgoneta por Marrocos seguindo o rastro máis fiable que teñen, que é un grupo de hippies que van de rave en rave e dirixense a unha rave da hostia que hai máis alá do deserto. Pero o caso é que a caravana na que van é parada polo exército marroquí e uns despabilados da caravana píranse por outra carretera e o pai este co seu fillo deciden seguir a estes. Entón a película é o traxecto que se conforman con estes hippies. Joder, así é todo. Xa está a Guardia Civil marroquí, ali facendo controles a saída da rave. Personalmente, pareceume un engaño esta película, porque o tipo vendíache unha especie de película sobre a cultura da rave, non? Un pouco a cultura do Burning Man, un pouco a cultura destos alternativos que fan festas ilegais e que viven fora da sociedade, e ao final da rave danos 10 minutos ou menos, e o resto é o viaxe, que está ben como película. O resto é o viaxe e o desenlace, que tamén me parece completamente absurdo. No, eu o tema o sea, a mí a película esta gustou, de feito a mí esta película gustoume máis que o que Arde, teño que dicir, pero o que me botou un pouco para atrás é que é a típica peli que lle saen 50.000 lecturas de que no, en realidade é unha viaxe interior. E eu estou nunha etapa co cine e ca literatura e con todo en xeral, creo que canto máis opaca e máis mistérico quere ser un produto, moitas veces máis simple é realmente. Xa é super simple a película. Nin viaxe interior, nin hora. Eu creo que Sirat é unha película simple, efectivamente. É unha película que non se require ningún tipo de esforzo intelectual seguila. Non é tampouco estas películas que teñen un ritmo de merda co cal estás mirando por loxo, non, a verdade é unha película pásase rápido. Ten fluidez, pero cando acabas non tes a impresión de ter visto tampouco nada super trascendental. Eu teño moitas ganas a Mimosas, que é creo que a peli que fixo tamén de Marrocos. É a primeira peli que fixo.
No, a primeira que fixo creo que non é, A pero primeira que fixo é pero bueno, todos sodes capitáns ou algo así se chama. todo eso es Capitán, sí. Que tamén é Pero creo que Marrocos, Mimosas non? debe ser a primeira de ficción. Sí, pero creo que Mimosas debe ser a primeira de ficción. Eu creo que todos os Capitán é algo así máis tipo documental. O caso que esa peli teme bastante mellor pinta que, curiosamente, que Sirat. E pareceme que debe ser un poquinho máis complicada. Mentres logo Sirat, que ser unha mala película en absoluto, creo que é o típico caso dunha peli a que lle pesa a súa fama. No sentido de que vas con as expectativas da hostia e cando a ves dis, bueno, pues xa está, xa vin, xa podo dicir que a vin, xa me podo ir ao grupo dos que Eu, vimos Sirat, pero tampouco me cambiou a vida. eu vina na estrea, entón non había esa expectativa, nadie sabía o que iba a ser Sirat. Xa viron a meus pais no pueblo de Oliver Laxe con Oliver Laxe diante de todo o seu pueblo e eu vina ao día seguinte no Pois hospital. tenona en Navia de Suarna, porque Oliver Laxe é todo un personaxe, bueno, tampouco vamos contar nada a estas alturas, Que pero nadie sepa. sí que é Non certo vamos que a él é unha spoiler persoa moi comprometida cos Ancares e todo o rollo. El, bueno, a súa familia dali, el creo que naceu en Barcelona e converteu na Coruña, soame esta historia. Estuve lendo sobre isto, el naceu en Francia. Sí. O tema Eso. para min é que Sirat ten... Entón pode ser que me das entre Coruña e Barcelona. A mí sona unha historia dese plan. Non lin nada de Barcelona, a verdade, pero tamén che digo que o lin na Wikipedia, a ver, que tampouco vamos a... Bueno, igual estou pensando en The Rapants, que xa tiño entradas po concerto de Santiago, entón estou pensando en Barcelona. O tema para min de Sirat é que forza moitas situacións. Para min é de guión vago. O sea, A ver, no, hai un momento de Sirat, é unha pena que Fer non avise e que non podamos spoilear, porque hai un par de escenas que son Tintín, tío. Que dis? Esto é tan absurdo que podía ser unha escena de Tintín. Se meterme en spoiler, hai unha escena que eu teño estado 1000 veces na mesma situación que o fillo do pai, non? Sabes do que che estou falando e non vou entrar en explicar o que é, pero eu teño estado 1000 veces na mesma situación de neno dentro dun coche, na mesma situación de o coche colocado igual, é imposible que pase eso. E logo hai unha outra situación ao final de todo que tú dis se o coche a viguesa reventou a cabeza, tío. Se o coche estás falando do que creo que estás falando para atrás, xa está. Houve un momento no que me rín. O sea, houve un momento, porque a película, como sempre sucede con Oliver Laxe, bueno, sempre sucede, tamén sucede algo que arde, que é outra experiencia que teño del, a Oliver Laxe dá a impresión de que non lle gustan moito os finais moi definidos. Sempre son finais que non digo que queden un punto abertos, pero que os créditos chegan un momento no que non esperas que vayan chegar xa os créditos. Entón, parte da película que eu non entendía que era o clímax, pero que realmente o clímax da película, eu teño que reconocer que houve un segundo no que me deu a risa tonta de dicir, isto non pode estar pasando o que está pasando. E despois hai un momento que me encanta poder ir atrás no tempo ata o planeta dos simios, porque eu non sei se notaches a relación que existe nesta película entre o monolito e os baffles de música, os altavoces. Bueno, pero entón estás indo a 2001 Odisea no espacio, non ao planeta dos simios. Eso, perdón, foi se mapito, 2001 Odisea do espacio. Se eu sabía, un mono había, non sei se era monolito ou... esa escena totémica, porque hai un par de planos dos altavoces abandonados no deserto e tal, e ti está lo vendo e é como, Dios, pero é o monolito do Odisea no espacio, moi boa peli. Exactamente a mesma escena. Non sei se que é o mesmo, pero... Eu simplemente me quedei... Moi boa peli, monolito gafotas, moi boa peli. Eu tamén iba cas expectativas de no que arde nos trouxo algo ambientado en Galicia, con un montón de referencias aquí e tal, e nesta película o máis galego que topei foi unha furgoneta coa matrícula de Lugo. Droga por todas partes, tío. No, tío. O máis galego que atopaches foi droga por todas partes. E non me jodas que a película non empeza en Ortigueira. Isto non é spoiler.
Eu nunca fui unha rave, pero eu estive moitas veces en Ortigueira no Festival do Mundo Celta ao que íbamos porque nos encanta a música celta, sen dúbida. E joder, había situacións, eu acórdome dun Ortigueira, debía ter uns 20 anos, de erguerme pola mañá, sair da tenda, ir a ver se almorzaba algo por aí e tal, e dar unha volta, ir á praia, porque sinto como moito ruido na praia, porque o campamento estaba pegado á praia, unha pénsima idea, e que era o ruido que sentía na praia? Era un montón de xente bailando sin música, petando así contra o chan, ali todos resultados nunha zona detrás dunha duna. Pero isto debían ser as 8:30, 9 da mañá. Estuveras o ano do tipo que iba vendendo droga con un altavoz hasta que o pillaron. Pero é que eso sucedeu, de pillalo foi un ano, foi pouco tempo, pero O de raro non é que pase, o raro é que o pillen. era mítico. O raro é que lle digan algo, non que pase, que eu creo que todo o mundo que foi a Ortigueira viu alguén vendendo droga cun megáfono. Eso... Volvendo a Xirad, hai unha escena de unha línea argumental destas secundarias que se lle ocurriu a Oliver Laxe de o noso cadelo está enfermo porque comeu a caca dun yonki que comera LSD. Buah, esa escena a mí parece brutal, tío. Botei unhas risas. Botei unhas risas con... A ver, para empezar, se eso funcionara así, estaban todos os yonkis comendo a merda despois de estar colocados. Reciclando Despois, cagadas. Madre mía. Teño unha dúbida, Paco, non sei que opinas ti. O único actor profesional era o protagonista, este Sergi, non me acordo a O película. vello. Pero, claro, pero todos os demais, eu creo que son peña de verdade do mundo da rave. No, son colegas de... Sí. No reparto non hai ninguén que sexa así un actor coñecido e con máis películas que esta. Eu creo que foi pola rave escollendo xente. E despois chama moitísima atención que hai un montón de personaxes, concretamente dous, pero xa son un montón, privados, tolleitos, que ti ves que o actor que realmente lle falta unha extremidade. Hai un que lle falta unha perna, hai un que lle falta unha man, e que non son nin prótesis nin efectos, son xente que ves que con esta peli podes facer o chiste de e pum, se convirtieron en Chocopic. É que, sabes, eu, de feito, o que lle falta a man, eu estive un cachazo longuísimo da peli, e darme conta que lle faltaba unha man. Porque o tipo, como facía todo normal e tal e cual, eu confundía todo o tempo. A man, o falar. Eu botei toda a película confundindos. Rollo, pero non lle faltaba unha perna. E Rosa dicindo, Paco, son dous yonkis de rave diferentes. Son dous jonkifóbico, Isto vai sonar moi o tipo de podcast que non queremos facer, pero o tratamento, digamos, visual que fai nesta película Oliver Laxe, non o digas, da minusvalía, vale. É moi, o sea, é moi respetuoso, quero dicir, hai moitísimas escenas na que el colle imaxes de personaxes andando e enfoca os pés, e hai moitísimas escenas, por lo menos un par delas que é o que lle falta o pé, andando, en plan, ca pata pau, e o pé, pata pau e pé, e aí así como que amosa moito ese rollo, creo que quere mostrar algo así como a típica idea de que hai fermosura incluso nas cousas rotas, tal. E de solidaridade entre eles. E de solidaridade entre eles, que se van apoiándonos xusto nas eivas que teñen. Que susto me deches, Fuco. Non che debo esa sensación, como que se axudaban xusto... Sí, a ver, é que a película, teño que dicir unha cousa, a película mostra moitísima simpatía por esa subcultura hippie que eu non comparto e que ademais a min parecíame bastante hipócrita, non por Oliver Laxe, sino por a filosofía en sí esta de persiguen a liberdade, en plan, no, tío, vanse drogar a un puto país que é unha dictadura, no que non hai ningún tipo de liberdade. De feito, as escenas nas que aparecen os guardias marroquís son as únicas que che deixan entrever que non viven precisamente no home of the priest, pero eles, como están na súa puta purgalla, supoño que papá lles pagará a gasolina cada varios meses. A xente que coñecín destes ambientes, a xente que conocín destes ambientes sempre foi xente que despois tiña ingresos de papá por detrás. Home, claro, os bohemios de toda a vida... era imposible que existieran esta vida realmente. Entón é un pouco hipócrita e eu recoñezo que me pasei a película, sabedes o meme de Brad Pitt en Érase unha vez en Hollywood de fucking hippie motherfuckers? Eu pasei a película con esa actitude de fucking hippie motherfuckers. Bueno, Fuco... De feito, as escenas nas que Oliver Laxe deixa como vos os hippies cabragando moito. Bueno, Fuco, eu... Dechesme un pouco de medo antes, non? Cando dixeches, non queremos ser un destes podcast, pero o tratamento que fai, non sei que dixen, aí vai a dicir que esta peli é un western. Aí vai a dicir que esta... Pero non, moitas gracias por non caer nese tropo... Cambiando pistolas
por pirulas. por non caer nese Un tropo deses horrible podcasts de que- todos os que non podcasts de queremos- cine, de que todas as pelis son putos westerns. Vamos ser un deses podcasts que non queremos ser e imos dicir o COVID era mentira, bebe lejía, Home, a terra é plana, nunca estivemos na lúa. benvidos a Espazo en Blanco. E hai un muro de xeo que protexe a Antártida. Benvidos a Milenio, Pois, a miña milenio, aposta- milenio da nave- Nostromo. A nave do misterio. A miña aposta é que sí que vai levar un Óscar, pero o son. No, eso sería Teño curioso. moita fe neso. Pode ser. Tamén eu creo que os Óscar, sinceramente, isto tamén está moi visto, pero son un premio de merda porque, joder, o Retorno do Rei, que vale, a mí encanta Os Seus Anéis, pero unha, nin é a mellor película da saga, dúas, non merecía 13 putos Óscar. Pero a ver, isto faise moito, isto En ese momento, faise moito quero dicir, o Retorno ao Rei premia a saga inteira. Quero dicir, non é unha cousa que as reglas din que hai que premiar unha peli, pero realmente premia o esforzo da saga inteira por ter definido unha época no cine, non? Entendo eu. E aínda que podemos estar de acordo de que os Óscar pois non son, quero dicir, ao final o cine non é unha ciencia exacta, é moi difícil dicir cal é a mellor e que sexa algo completamente obxectivo, pero non se pode negar que os Óscars teñen un prestixio e a xente preocúpalle que engaña os Óscar sí. e un Prestigio, pulo. sin dúbida. Se Sirat gaña un Óscar, van a repoñer nos cines e vai chegar ás salas os que mellor non tería chegado. Xa pasou no seu día cas Vestas, eso que non foi os Óscars, que foi os Goya. E van a revisar o que arde en Estados Unidos por ser peli previa do tipo. Cousa así, A ver, claro. tío, a verdade que é unha pena que as festas non chegase aos Óscar, perdón, porque ti imagina uns cines de Kansas, francés, te aburro. Nunca, as Vestas O nivel de incomprensión e a vez empatía que o sureño profundo dos Estados Unidos iba a ter cos personaxes das Vestas iba a ser curioso. as Vestas non pode triunfar en Estados Unidos porque eu creo que en Estados Unidos non comprenderían o conflicto, dirían, pero por que non lle pegan un tiro o francés fillo de puta? Cambia, sí, ou te cambias eucaliptos por pozos de petróleo, sí que sería ese argumento. Ali verían completamente normal que chegue un estranxeiro a túa terra queira impoñer un cambio e que o queiras matar. Eu creo que eso en Estados Unidos verían normal, non entenderían cal é o conflicto. Pero bueno. Iso que ali os estranxeiros eran eles. Sirat, a raíz de falar de Sirat, queremos falar das road movies, que é un xénero que a verdade é que nos gusta moito. Eu creo que ata preparar este episodio non éramos conscientes de canto nos molaba, porque empezas a tirar de lista hai pelis moi guapas. Nos entendemos que Sirat é unha road movie precisamente por isto que estaban a contar, non? De que hai este traxecto polo deserto buscando na procura, non? Da filla, pero mirando a lista vamos pelis moi distintas, o cal nos leva a pensar que é unha road movie. Vou vos dicir eu entendo que unha road movie é unha película na que ocorre unha viaxe cun propósito. Pero esa viaxe non creo que necesariamente teña que ser pola estrada nun coche, pero sí que penso que ten que ser por terra e as partes de tránsito teñen que ser importantes. Eso é para descartar a Odisea de Nolan, non? Aquí non a metamos aquí. Ou unha peli a súa altura, Boat Trip, non? Para min o tema é que é un xénero e á vez pode non ser un xénero, porque ao final o concepto de facer ese camiño normalmente por carretera témolo en múltiples películas de diferentes xéneros. Témolo desde en películas posapocalípticas, películas de vampiros, películas de reflexión onde o personaxe inicia a viaxe e acaba sendo unha persoa completamente diferente. Temos road movie de pais e fillos, road movie de un pai que quere acabar o viaxe que iniciou o seu fillo, etcétera, etcétera. Entón, para min, sí que ten en común o que di Fer de ten que ser por carretera, por estrada, por un camiño, a pé, pero ten que estar pegado ao chan, digamos, non?
digamos que La caza del outubro rojo non é unha road movie, porque Exactamente. van polo mar. Titanic non é unha road movie, aínda que están de viaxe, porque van para películas de avións, non son road movies. Indiana Jones non é hai unha que- road movie, a pesar de que vemos ese mapa no que transitan non co avión e tal, pero aínda que houbera unha escena dentro do avión non sería unha road movie, non? Quero someter ao Consello de Sabios, que como xe está de vacacións vou preguntar a vos, unha dúbida que teño desde fai moito tempo. É a Esmorga de Ignacio Vilar baseada nunha novela de Eduardo Blanco Amor unha road movie? Eu diría Digo que por qué. non, É unha película de viaxe, aínda que sexa pequena pola cidade de Ourense. É unha película na que as motivacións interiores dos personaxes, a súa mudanza interior forma parte da trama. E ademais é unha película con tendencia a acabar en traxedia. É dicir, ten moitos elementos da road movie. E eu outro día quedei pensando seriamente sobre se merecía estar incluída ou non neste programa. eu diría que non, porque pasa únicamente nunha cidade, é dicir, non hai ese, aínda que van por camiños, non hai ese tránsito. Dous, Sí, pero porque en realidade o Ulises de Joyce, que ten ese nome pola Odisea, transcorre toda tamén en Dublín. a Esmorga é un diario, o sea, non é un diario, é unha entrevista pola parte dun xuiz ou dun guardia civil ou un tipo que está sendo xulgado. O sea, a Esmorga, se me apuras, é máis película de xuicios que película de road movie. E, ademais, ten ese efeito de que nunca sabes cal é a verdade por esas capas narrativas que ten a película. E porque está, digamos, que é un tipo contándoche algo, non é que estés vendo a viaxe. Non sei se me explico. Pero É máis... eso non ten nada que ver, porque unha road movie podería estar narrada por un dos protagonistas e ainda así ser unha road movie. Non é o mesmo xénero que a estrutura Eu creo que esa voz en off Eu comproche de que se moven pouco para dicir que non é unha road movie. Pero, sin embargo, creo que sí que unha película da viaxe, eu sempre interpretei tanto novela como película, máis a novela que a película, que ten un toque así de purgatorio, de almas en pena que van vagando pola cidade de Ourense facendo o único que se pode echando portas e tirando chaves. Buscar un sitio onde te maten rapidamente para non dar máis voltas. Perdón, ourensáns do mundo, queremos moito. Eu estou por comprarcho. Non empecei moi convencido, a verdade, porque me parece, eu non vin a peli, pero sí que lin a novela, me parece, claro, eu teño moita máis lembranza dos sitios nos que paran que do traxecto. Entón, por aí non xo mercaba, pero sí que ese rollo de que en cada sitio se van metendo nun problema distinto, van afondando na súa miseria e necesitan escapar hacia adiante, eso sí que me dá un rollo road movie. Pero nese sentido dá máis vibra de western, de tíos que están metidos en tabernas todo o tempo e en liorta. Asborga western, sí señor, acabamos de pasarnos internet. Traballazos todo o tempo. Queiman un pazo, escapan e roubanlle unha tipa, violan unha tipa, mátanse entre eles, ven a Guardia Civil, hai un xuicio, todo eso, se lle pos pistolas e deserto, que ao final Ourense non deixa de ser pistolas e deserto, pero non lle demos tempo suficiente cando se escribiu a Esmorga para ser pistolas e deserto. O cambio climático, non lle demos tempo ainda para... Moi curioso, pois... Bueno, eu creo que podemos encargala como unha road movie a pata. É unha historia curiosa. Por certo, por Ourense hai nas rúas hai placas por onde pasan os protagonistas da Esmorga para que poidas seguir o camiño. A mí fixérame no instituto a ruta guiada coa profe contándoche, pois aquí van esta escena. E foi nesa ruta na que me botaron da Catedral de Ourense. Veu un tipo onda a min e díxome: tú, irrespetuoso, fuera de aquí. Eu, pero estou nunha excursión do colegio. Me dá igual, eres un irrespetuoso. Fuera de la catedral. E tuve que esperar fora. Pero que fixeches logo? Me saí na pila bautismal. Bueno, non sei, 13 anos.
Great minds things alike, porque estaba pensando en Paco dicindo, xa non se pode facer pis nunha pía bautismal tranquilo. Xo facían no libro. Bueno, pois vamos entón pasamos entón a falar. Eso é como un torrente, sabes, que botamos un produto na piscina que se volve laranxa cando alguén se fai pis. E a mí que? Non te dous, perdón. Que a Catedral de Ourense ten unha cousa que me explicou o profesor de historia nesa excursión e ao mellor me rin deso e me chamaron irrespetuoso. Hai un xudeu ao que hai unha serie de demos puteandos para quitarlle unha bolsa con cartos. E o tipo non solta a bolsa aínda que lle están tirando dos collós e puteando. Cuidado, Estás me recordando cando falamos de Cristóbal Colón de Oficio a Catedral de Ourense é jamás. A Catedral de Ourense é de jamás, entón. Antes de que veña o Estado de Israel a cortarnos este podcast, podemos cambiar de Quen é máis tacaño? Un xudío ou un ourensán? Cuidado aí, eso é duelo de titanes. Eso non se sabe. Bueno, racistadas aparte, vamos a pasar a falar bueno, pues dunha escolma de pelis, non? Que fixemos aquí de road movies. Cal é a túa, Paco? Eu vou falar de Paco Cela. Claro, está moi confuso. Vamos falar de Dogs con H intercalada, unha peli de Andrés Goteira do ano 2017 que conta con grandes actores da nosa cultura como son Carlos Blanco, Antonio Durán Morris, Miguel de Lira, Meliana Cruz, María Costas, etc. É unha peli episódica desta que van sendo diferentes historias interrelacionadas e unha das cousas que vincula todas estas historias é que hai unha muller que nun momento dado é secuestrada para ser asesinada, consigue zafarse do asesinato porque Miguel de Lira con unha careta de coello lle dispara ao asesino. Hostia. Pero decide que a vai a violar. Bueno. Viola, escápase, entra nunha gasolinera e pasan movidas. Sí. Hostia, estuve vendo a máscara, perdón. A ver. Estuve vendo a máscara Donnie Darko, Donnie Darko total, sí, a máscara de Donnie Darko total. O tema é, para min, é unha peli bastante innovadora no seu momento, o sea, para min adiantouse a como se chama, a Bandersnatch, ou como se pronuncie, este Black Mirror interactivo, porque hai un elemento de videoxogo polo medio, hai moito meta-cine ruptura da cuarta parede, pero a vez vexo innecesario o tema de meter unha violación como parte da road movie, sabes? O sea, creo que se te posa a imaginar todo o que lle podía pasar a esta muller sendo secuestrada, escapando, hai unha escena guapísima, o sea, dentro de todo isto que lle está pasando, hai unha escena dentro dunha canteira super guapa que parece que estás no medio do deserto de vai tú saber onde, pero é unha canteira. Recoméndoa, é unha peli diferente, unha peli cruda, sobre todo porque de maneira random violación, é a primeira película deste home do Andrés Goiteira, sale o concello de, non sei se é Polo ou Meira, creo que Meira, sale o concello de Meira polo medio e pouco máis hai que dicir. Miraina, non sei se vistedes algún de vos. Eu a verdade é que non sabía nin da súa existencia ata que a puxeches na lista. Acabo de ver moi sorprendido pues, fixen aquí unha búsqueda rápida en Google esos fotogramas da máscara de coello, non? Eso chamoume moita atención, a verdade. Esta peli empeza con esta tipa na Coruña ligando con Carlos Blanco. Despois sale secuestrada, pásanlle movidas e cousas raras polo medio. O sea, eu creo que merece a pena por eso, por a rarez do asunto. Ainda que, o que digo, a road movie sexa que te secuestren, te violen no medio do deserto e escapes. Tamén hai deserto aquí será un descampado, non? O mellor. Bueno, creo que é unha canteira. Na miña imaxe é unha canteira abandonada.
Desas hai unhas cuantas en Galicia. Bueno, pois aí queda Dogs, peli galega de 2017. Fuco, queres falarnos ti de outra peli? Sí, eu traio unha... Non sei se chamarlle unha mezcla de xéneros, porque isto é unha road trip, pero é unha película de terror tamén. Foi todo un clásico no seu momento, aínda que pareza mentira, polo menos a min parecemo, Teño que é facer unha un película paréntesis. que... Vamos a Se facer estar pis. todo o capítulo chamándolle Road Trip ás pelis que Sí, son a road road movie. movies por No, a ver, culpa dunha peli que se chama Road Trip. Da que tamén falaremos. no, é que teño o cerebro fundido. Hoxe teño o cerebro fundido, entón sáleme este tipo de cousas. Bueno, pois é unha road movie, unha mezcla de road movie con película de terror do ano 2001. Parece mentira que xa sexa tan bella, que non sexamos tan vellos e que a vida pase tan rápido, pero é todo así. Chámase Jeepers Creepers. É unha película dirixida por Víctor Salva, que é un personaxe que dá casi máis cringe que o propio Jeepers Creepers, porque, bueno, ten, digamos, unha intrahistoria, Que xa é unha dicir, subtrama bastante chunga. que xa é dicir, porque a Que mí se dame veía moito bien cringe tamén a peli. polo tipo de película que é. E a película basicamente está protagonizada por dous irmáns que volven a casa un irmán e unha irmá, que volven a casa da universidade. Ele é mítico Justin Long, e tamén facía papéis emblemáticos como o compañeiro de aventuras de John McClane en Jungla de Cristal 4, ou que é o tipo chungo que sale en Barbarian. Ah, Bueno, unhas grandes películas que fixo este home. Basicamente estes rapaces atópanse cun camión extraño, un camión que me recorda a outra película da que vai falar hoxe Paco. Bueno, teñen un problema con el na estrada, tal e cual, e por resumir moito empezan a ser perseguidos por algo que en principio pensan que é humano, pero a medida que avanza a película danse conta de que unha vez ben unha criatura, eu creo que unha especie de... A mí recordame a It, de Stephen King, porque tamén é unha criatura que suponse que durme cada... o sea, que ten como estacións nas que está esperto e caza seres humanos, pero despois ten como unha época de hibernación moi longa que pode durar varios anos e tal, é como que ten que sair a alimentarse e despois pode hibernar novamente varios anos. E un bicho A mí moi raro que vai sonábame, vestido a min daba a sensación de que era unha criatura precolombina, destas que lle daban como sacrificios humanos. non ostras. sei, resumindo moito, é unha criatura que vai vestida de vaqueiro, conduce un camión, pero ten alas de morcego. Eso é Jeepers Creepers. Si non, E ademais, perdón, pero digamos que é capaz de integrar... é destas pelis un pouco da época, de principios do 2000, que como que en ningún momento se ve con claridade exactamente o que é, non? Porque entre a roupa Bueno, que... a cara e tal É sí que que se foi lle... unha peli de baixo presuposto, a É primeira. unha criatura rara. É unha criatura rara que parece que... A mí recorda moitísimo os gardas de Jabba o Hutt no Retorno do Jedi, que teñen así esa cara como de coiro vello e tal, unha cousa dese plan. E é capaz de como absorber e asimilar as súas víctimas como para... Porque acordo que hai unha escena As súas víctimas na son que algo lle repuestos. rompe. Claro, entón, imagínate que lle cortan un membro ou algo así, e el cargándose un tipo capaz de regenerar esa parte rota e tal. Entón, é moi chungo porque por unha parte é unha peli de psicópata, pero ademais de monstro que te come, pero ademais de monstro que se regenera, pero ademais de monstro que te asexa, pero ademais de monstro que é capaz de facer que na radio do teu coche cando te persigue unha canción que lle dá de Jeepers Creepers que lle dá nome á película, que é como unha interferencia rara que ti vas pola radio, o sea, ti vas escutando a radio e vas ca túa Que como a unha túa especie cadena de pop Charleston de todos os días. que como unha especie de Sí, Charleston antigo, non? Que Sí. e ti Jeepers. O imagínate que tema, vas aí no coche co carrusel deportivo e de pronto che aparece Jeepers Creepers e dis, hostia, que pasa que estou collendo aquí Radio María ou que? Que E non me non, aí entero se teñen tema unha meteu desta, criatura non me entero se meteu, estou aí co Galicia en goles, non? Escoitando, non me entero se meteu Jolo a Londras. A ver si... o tema desta peli é que é moi filla do seu tempo, porque estábamos xusto despois da crise dos slashers, que xa nos reíamos de xente con caretas matando personas, e estaban co rollo sobrenatural, moi Donnie Darko tamén da época, entón foi un nicho que atopou este señor, este pervertido director de cine, e ten tamén outro elemento do que xa falamos noutros capítulos, que é o negro máxico, Hai un negro porque máxico nesta para peli. explicar, sí, para explicar todo Me o acordo. tema do Jeepers Creepers, hai unha vidente
que as chama por teléfono e lle explica, vai sonar o Jeepers Creepers, está buscando unha presa que xa escolleu, bueno, unha serie de... E hai un detalle que me recorda que o enlaza un pouco, bueno, hai dous detalles que enlazan a película para min ca momia. A primeira, igual que na peli de Imhotep, é que as partes do corpo da xente que mata é capaz el tamén de mellorarse ou de regenerarse. E dúas, Jeepers Creepers non lle ten medo aos gatos. A mí Sóname quéreme soar que que sí. hai Quéreme unha sonar. referencia a que se asusta, porque a vella esta evidente vive con gatos. Quéreme sonar Creo agora moito que esa, dices. esa idea. A min E sacando desta aquí peli o novas que me molara relacións moito de peli. foi a catedral de corpos que tiña montada porque sí. Eso é o que iba a decir eu. Para Sí, min porque vive ali no fondo dun pozo. ten como unha cova, non de que, que como dixo aquí Foucault, o primeiro pensan que é un camioneiro que toleou e que os está... Bueno, porque eles están bueno, como troleando tal, non sei que, pensan que o camioneiro toleou e que non sei que tal, pero ao final ven como bota un cadáver por unha tubería. En plan, hai como unha especie de tubería así grande e como que o bota a un sótano. Veremos o É interior como dese o sótano, pozo dunha igrexa ou algo así. unha cousa así. Eu E creo que é unha dentro, igrexa abandonada que ten un pozo. para min a peli está moi guai ata ese momento, é como que toda a parte do camioneiro mola, e cando ves que hai dentro dese pozo o que di aquí a corte, non? Que é unha catedral, unha especie de... Ten como montada a Capilla Sixtina, non? Pero con cadáveres no teito do soto este no que vive. Eso, a escena é unha pasada. Pero a partir de aí, para min a peli desínflaseme, pero desínflaseme porque eu teño moito problema cas mezclas raras de ton. Eu creo que a partir de aquí deixa de ser unha peli de medo seria e pasa a ser unha cousa en plan La Visita. Unha peli de medo na que pasan caralladas. En un momento, como Terminator cos policías tamén, de que empeza a matar policías porque sí. Hai un momento Bueno, no que eu recordo que probablemente a mellor zona de Terminator. hai unha parte na que eu deu unha risa no cine, pero eu non entendo todavía se o obxectivo era que me dera a risa. Quero dicir, eu rin, pero ao mellor é unha escena cómica, pero quédame a dúbida. E hai unha parte na que o atropellan ao Jeepers Creepers e din, mellor estar seguros, e dan marcha atrás e o volven a atropellar e din, vamos a facer outra ronda por si que para estar seguros, e volven a dar para adelante, volven a atropellar e volven a dar para atrás, volven a atropellar e di, bueno, marchamos, sí, pero é para lá. Bueno, pois, aínda que sexa impar, outra vez o atropellamos e tiran para adelante e queda o tipo aí, e cando está así tirado, de repente falla un ala. Así como empeza a mover un ala como espachurrado no chan. Claro, a mí pareceume el coyote esa escena, non? Pareceu un pouco... Entón, eu non sei se esta escena pretende ser cómica, non entendo se isto é unha especie de comedia de terror, pero se unha comedia de terror non é o suficientemente... Se unha comedia de terror non é o suficientemente graciosa. Sí que ten escenas lixeiras. Sí que ten escenas así lixeiras nas que por exemplo, a relación entre dous irmáns ten así tamén o seu toque. É unha película que vai pasando por distintos estados de ánimo, digamos. Despois a mí empeza unha película cruel, incluso, pero bueno, a mí gústame, conste. Unha serie o sea, ten un tema raro de dereitos, porque despois creo que ten como 3 secuelas. Como meteron o tipo no cárcere, agora creo que sin el fixeron unha nova, non sei se un reboot, unha precuela, unha secuela, unha intercuela, non estou. Ten 2 secuelas, máis un reboot que fixeron sobre os dereitos. Eu a segunda, que só vi unha vez fai moitos anos, recordo que unha peli que me gustara, que era entretida para ver, tal, que é o mismo, pero en vez de ser dous irmáns, é un autobús escolar, é do instituto, o mítico equipo de fútbol americano que volven de xogar non sei onde, e Jeepers Creepers empeza a sexalos, porque ademais como... Non é fútbol americano, é unha movida que despois aproveitan para usar como arma. O tema non é tan, o sea, o tema non é tan importante, a idea é que son películas que se ambientan a vez, porque o tipo o rollo este de que hiberna. Entonces, como para xustificar como tan rápido outra vez, a segunda peli creo que é xusto a vez que a primeira, como que están sendo efeitos simultáneos, digamos.
E de feito, fixeron unha feito, terceira que era entre a primeira e a segunda. En cale era a segunda ou a terceira, na que hai un dos personaxes é un pai que o persigue para matalo porque matou o seu fillo. A Creo que a segunda segunda, tamén, hai unha subtrama. que Pero- fai Tipo, un tipo arpón de xigante. votante de Donald Trump que vai ca escopeta por perseguindo a tipo Pero a segunda sí que meten A pinta min a de... segunda Bueno, gustou máis. A segunda Pero ten... xa lle notas que é un Sí. pervertido, porque ten unha escena de todos os adolescentes mexando na carretera á vez. É que a segunda ten máis pinta de ser comedia porque xa desde o póster, que é como esa especie de autobús escolar na que están todos mortos dentro, pero vestidos como con roupa de míticos estereotipos de instituto, xa che dá a idea de que esa peli vai ser de carallada. Pero a primeira, o póster é todo o contrario, non? Ese ollo que che mira a través dunha pel, así dun... non sei. Non sei. A min non me gustou a peli, a min non vin xa as seguintes, pero gracioso esta peli que a fomos ver no cumpleanos de cando, bueno, tiñamos daquela que tiñamos 12, 13 anos, míticos cumpleanos de ir cos colegas ao cine. E fomos aí e non nos gustou a ningún, e puteamos moito o rapaz do cumpleanos, como que, bueno, pero que non escolla máis a peli este tío, que vaya merda. Hai que decir que Jeepers Creepers 2 está en galego, nese sitio no que hai cousas en galego, que non é TVG a carta. Interesante saberlo. Ou sexa, que Jeepers Creepers 2 estreouse na TVG. Sí. Non, doblaron aos de Trolla Films, como as pelis estas do señor dos... É que hai unha dobraxe fan-made do Despertar da Forza, creo que xa falamos isto alguna vez. Sí. Bueno, Bueno, non teño moito máis que decir. Vamos entón a cambiar de peli a unha cousa moi distinta en da que se cadra mete tanto medo como Jeepers Creepers, porque eu vou falar de Pídele cuentas al rei, que é unha película española do ano 99 no que saen os sempre grandes Antonio Resines e máis Jesús Bonilla, non? Das patacas. Sí. E Fiti, non sale Fiti? Falta Fiti aí, Pois Fiti non sae, non me sona que salga Fiti, pero é verdade que eu non coñecía a Fiti antes da peli, a ver se... Bueno, o que vou contar de que va a peli e logo en que condición a vin, non? Esta peli trata da época da reconversión industrial de España, non? A final dos anos 80, pois hubo unha serie de unha serie de peches, non, no sector industrial, no Estado español, e pecharon asteleiros, e pecharon, bueno, plantas de fabricación, empezabas a levar toda a produción xa a Asia, cousas así. Esta peli céntrase no peche na crise da minería asturiana. En Asturias, no seu tempo, hubo unha cunca mineira bastante representativa, bastante potente, que chegou un momento pois no que deixou de ser rendible e se pechou, mandando á rúa pois a moita xente que xa non é que vivira diso, xa é que eran moitas xeracións, non? Sendo vivindo a minería, e foi aquelo un drama. Toda esta película comeza cas loitas dos mineiros en contra dos peches destas minas, e se centrará nun mineiro en específico, interpretado por Antonio Resines, que verá que co peche da mina el non ten forma de gañar a vida, de xeito digno, non atopa traballo, e decide que se a Constitución española lle di que el ten dereito a un traballo digno e a gañar a vida, pois vai ir a pé ata Madrid a exixirlle ao rei que isto se ten que cumplir. E comeza unha peregrinación protesta a Madrid, que ao principio é moita carallada e ninguén o toma en serio, pero a medida que os medios se van facendo eco de que hai alguén camiñando ata Madrid con este propósito, pois comezará a ter máis sona, e polo camiño pois coñece a moitos personaxes, algúns deles que comparten a súa situación e outros incluso que están nunha situación
aínda peor que el, como pode ser atopa con inmigrantes ilegais, por exemplo, que aí verá que o que el moitas veces entende por traballos indignos, esta xente os fai porque aínda están nunha situación máis desesperada que el. É unha especie de denuncia en xeral de problemas sociais que había na España da época que perduran na de hoxe. Para min esta peli non é boa, eu non a recomendaría, incluso é ridícula en algunhas ocasións, pero eu vina moi novo e para min foi moi importante no que foi o meu, digamos, despertar político, non? No meu principio polo interese. Ese que vas decir, despertar sexual, e digo, Despertar sexual, non, que eso foi outra peli, outro día falamos dela, para min foi importante pois no que se convertiron nas miñas ideas de, bueno, pois de esquerdas e de loita obreira. E de feito eu recordo que conectou a temática conectou moito comigo, e non así con moitos dos meus compañeiros, non? O cal pois tamén era un factor diferencial, non? Que pois neses anos pois é unha cousa a ter en conta. E por que falo dos meus amigos? Bueno, como vin eu esta película? Pois esta película vina porque había un programa da Xunta de Galicia, que non sei se se sigue a facer a día de hoxe, que se chamaba Cine Ensino. E no Cine Ensino o que facían era as escolas, os colexios, levaban os rapaces ao cine a ver unha peli, que se supón que sería unha peli pois de certo contido aproveitable, non, para a educación dos rapaces. E despois, bueno, pois tiñas que vías a peli e tiñas que cubrir un cuestionario e cousas así. Eu vin, bueno, pois algunhas pelis, non, neste programa, e teña ningunha que fora a puta hostia, pero... Eso, os colexios de cidade con cine, os que éramos de pueblo, pois non tuvemos Cine Ensino. A coña que eu estudei con Fer e de verdade que non me acordo dese programa, para nada. Pero non, tú non... Temos memorias distintas. Ao mellor distintas clases íamos en anos distintos ou algo así. Ti non foches a ver a ver, eu acórdome de 3 pelis que víramos. Esta, unha que se chamaba O soño de Jimmy Grimval, que vai dun rapaz que quere ser futbolista. E outra que era Babe, un cerdito en la ciudad. Hostia, Babe sí que me sona de vela. Babe sí que me sona de vela no cine. Non teño ni puta idea porque nos levaron a ver Babe, un cerdito en la ciudad. Non teño ni idea. Eso foi o que creou o veganismo no teu colexio. Babe, un cerdito na ciudad. O soño de Jimmy Grimval, cuidado, que un día falo desa peli, que de cando ser do Manchester City era de losers. Agora é o mellor equipo de Inglaterra, pero daquela... Oi, chicos, dá pa un tema futbolistas no cine, Pois sí, a verdade, pois sí. Jova, pois Fuco, aquí levo unha decepción porque pensei que ti ibas falar de pídele cuentas al rei. Aquí que me vas... Eu viña, pero non a vin no cine. Eu creo que a vin en Canal Plus no seu momento, mítica peli que puñan e repuñan e tal, e algunha estas veces vina. Non teño moita memoria dela, solamente me acordo de que foi a primeira vez que vin unha peli española que se marcaba un Forrest Gump, porque claro, a súa entrevista de Resines co rei, que ao final chegaba, a ver, non é moito spoiler unha pelea no 99, ao final o tipo chegaba a Madrid, efectivamente, tiña unha reunión co rei Juan Carlos, spoiler, o último rei legítimo de España, e estaban postos, como supoño que Juan Carlos non tiña día libre para gravar as escenas, pois estaban postos Resines nunha escena random de calquera recibimento que fixera naquela época o rei, e puxéralo a él en vez da persoa que fora. Hai que entender tamén... Corina demanda moita atención, claro, non podiu salir na película. Hai que entender tamén a imaxe de bonhomía que tiña o rei no ano 99, non? Era a imaxe pública de Xoan Carlos I, pois veuse moi deteriorada nas últimas décadas, polo que sexe, pero daquela medio creías que se chegou un mineiro a Madrid o rei podía recibilo porque era un home tan campechano, non? Que é unha frase que eu creo que sote... Dirías que esta... dirías que esta película exuda, emana, supura o que desde que a aparición de Podemos veu en chamarse a cultura da transición, cando se empeza a poñer en cuestión ese pacto e tal. É unha peli de réxime do 78? Se cadra así.
Se cadra así, sabes a min a que me evoca? A figura xa por sorte superada do republicano xoancarlista. O republicano son carlista. Evócame un pouco a esa horrible figura, non, que existiu nos anos 90 e 2000 chaqueta de pana, el país debaixo do brazo, a traballadora da casa sin papeles e sin contrato, bueno, ese arquetipo. Tío, moi ben expresado, non o teria pensado eu mellor. Eu destaco esta peli unha parte que a mí me pareceu moi emotiva no seu momento, que igual é moi tirarte unha mensaxe a cara ou algo así, pero na parte no que finalmente é o principio da peli, hai un enfrontamento entre a Policía Nacional e os mineiros, unha destas loitas calexeiras, bueno, pois con pedradas, cócteles molotov, foguetes, cousas así, non? Que hai nas manifestacións, que había nas manifestacións duras daquela época. Hai unha parte na que a Policía Nacional finalmente accede ao pozo e corta o cabo do ascensor que baixa a mina, non? Deixando a mina efectivamente inaccesible. Todos os mineiros quitan os cascos e empezan a cantar a Santa Bárbara, non? Que é o himno dos mineiros, non? A mí me parece unha parte moi emotiva. En Asturias, porque en Galicia chámase o Maruxiña e o himno dos borrachos. Bueno. Sí, de feito sorprendeu-me un pouco eso, non? Porque sí que ten esa parte de Mira Maruxiña, pero sí, non. Claro, que a mí é unha cousa que me fai moita gracia, porque en Asturias e León é unha canción super combativa e en Galicia é unha canción de ir de taberna. E se eres de esquerdas, vale para as dúas cousas. Non hai conflito en cantar eso no avante. O último que vou comentar desta peli eu xa vos dixen, esta peli despertou a miña, ou polo menos afondou no meu despertar de conciencia de clase, non así da corrección política, porque eu que estaba moi pouco sensibilizado cos temas que máis adiante na vida pois aprendín, que hai que ser respetuoso cos demais, que hai termos que non se deben usar e cousas así. Hai unha parte na que, bueno, recordades que falei de cando coñece a xente que é inmigrante ilegal, pois faise amigo dun destes inmigrantes, un marroquí, e por algún motivo pois acaba nun prostíbulo, non? Da estrada, o sea, da estrada no español da autoestrada, non da estrada no concello, non do concello, non do concello da estrada. Oyes, por favor, se alguén da estrada, dinos en que prostíbulo puido ser esta escena. Mira unha cousa, pode ser que parar nun puticlub sexa sinónimo de road movie española? Sí, e non o traía pensado, pero 100%. A ver, o puticlub nas pelis españolas estas é o equivalente da gasolinera roñosa da road movie americana. Hai que decir unha cousa, é un pouco raro, por desgracia, é un pouco raro falar dun tío que percorre España de norte a centro e non cruza por un puticlub. Sería moi raro, todo hai que dicirlo. Entonces, a película chámase Pídele cuentas al rei porque deixou as putas na conta de Xoan Carlos? Hostia, sería unha boa. Pero bueno, o que iba a dicir é que hai unha parte que vai a un prostíbulo e hai unha parte que non sei, que me preguntaba o cuestionario de que persoa se fai amigo o mineiro en algún momento, algo así era a pregunta, e eu, con 13 anos, e sen consciencia de que estaba facendo algo malo, contestei co moro do puticlub. No cuestionario que logo entreguei sen ningún tipo de conciencia de que lo fora raro. Daquelas? E eu agora acabo de desbloquear un falso recordo, pero vamos facer que sexa canon da que eu vou polos pasillos, paso por dentro de dirección e vexo a Fer sentado nun banco esperando polo seu turno para levar unha bronca. No, pero é que nos 90, decir, o moro do puticlub
non era tan funable como decir o moro do puticlub en 2026. Claro, a miña resposta foi moi casual porque non había nada de... a miña intención non era nada ofensivo, non? Era como que a quen coñece o moro do puticlub. Era descriptivo, O non señor era era o ofensivo. moro, o lugar era o puticlub, non? Pois era un pouco o... Bueno, por min... É que tamén hai que dicir que estamos nun, o sea, eu creo que en xeral no Estado español hai unha ese tipo de apelativos a, digamos, minorías étnicas e religiosas que hai sobre todo unha xeración, así que pasaron os pais ou tal, na que son moi habituais. Eu non sei os vosos pais, pero na miña casa aínda se escoita falar dos xudeus para referirse especificamente ao Estado de Israel, sabes? E cosas así, que son como moi nacionalcatólicas de, por Pero favor, hai outra maneira de non digas chamarles. así. Pois sí, os israelís. Os Cando sionistas. falas do Estado, non falas da religión. No, os xudeus. Bueno, En que fin, cambiamos de tira tercio. de cuentas al rei. Cambiamos de tercio agora, vamos a falar a seguinte película que nos volve a traer aquí. Bueno, pero unha cousa que deberíamos plantearnos é sempre en todos os programas dedicarle un tempo a Antonio Resines, porque Unha Resines pregaria. Os puticlubs. é unha filmografía interesante, Tiene que sexa meterlle a escobilla do váter na cabeza a alguén. É de certo, porque algunha persoa aquí está dicindo isto que se conta de que Antonio Resines sempre foi o mesmo papel é mentira, porque mira aquí como fai de mineiro. Non. Antonio Resines mineiro, pero Antonio Resines... No, pero mira, hai unha película na que Antonio Resines sei que vas a dicir, papel espera, sei que vas a dicir Zelda 211. No. Ah, pois mira, xa hai dúas. Vale, espera. Eu aposto por esta de Ales de la Iglesia que están no espacio. Tampouco. A película da que Antonio Resines fai un papel que non é Antonio Resines é a adaptación cinematográfica de La Colmena de Camilo José Cela, a que Resines con pelo fai de galán. Hostia. Galán era logo que liouse e non pagaba... empezou a facer de gañán. Eso un pouco aí de... Galán era o que non pagaba os cafés. O galán era, pois, así, guaperas e tal. Por lo menos... Un papel que dixe, non pode ser Antonio Resines. Moi bo rapero, Antonio Resines, Non sei se vos acordades daquela actuación funesta nos Goya un ano de... Ese non, pois buscadeo, Colangui, Ui, madre mía. Bueno, veña, se dá bondo xa de falar de Antonio Resines. Vamos ca seguinte peli de Paco Cela. Eu traigo vos unha peli do ano 1953, que é unha das miñas pelis favoritas, e é El salario del miedo. É unha peli que comeza dunha maneira moi rara, porque che presenta xente nun pueblo así como fronterizo cara a Estados Unidos, ¿no? Que están pasando calor e tal, o sea, toda a película ten un tono gay sostido moi potente, vale? Andados como media hora de película, ao pueblo este chega unha oferta de traballo que é: temos en Texas, por decir algo, un pozo petrolífero ardendo, que non o damos apagado. Entón necesitamos que alguén leve nuns camións nitroglicerina por unhas rutas super chungas que son como ir por carretera da Diputación de Lugo con moitas curvas, moitos baches, zona selvática, etc., para chegar aí É como os vídeos dos rusos, dos falsos rusos de Lugo. É como ir polas carreteras dos falsos rusos de Lugo. Sí, é como ir polas carreteras dos falsos rusos de Lugo, chegar ca nitroglicerina e reventar eso en camións. É dicir, é un empleo completamente suicida. Entón, salen varios camións, porque é moi probable que non chegue ningún, para cumplir esa misión. Entón, vense como se unha peli moi boa, porque para min consigue estar toda a película coa tensión de non sabe se van a chegar ao final. Hai un momento no que chega a unha zona que está medio inundada, empezan a poñer troncos para que pase o camión, e o camión como empeza a escorregar, hai momentos nos que están ao borde dun precipicio e tal, e é unha peli que ademais creou canteira de películas e remakes de El salario del miedo que van de xente que vai en camión a unha misión suicida. Unha delas con Liam Neeson. Hai unha de Carl Russell moi mítica, tío, como se chama?
me acordo, hai unha de Carl Russell que é completamente eso. Pois E é un hasta creo que remake hai unha de Patrick Swayze parecida. que é un remake deso. E despois está a última que eu teña pipeada é Ice Road con Liam Neeson, no que van nuns camións cheos de nitroglicerina ou algo similar por unha carretera conxelada que Bueno, pasa moi bien. E hai outra, acabo de acordar unha película que non metemos na lista e que me teña que ter acordado antes cando falou Fer do Manolito, tío. Manolito Gafotas ten unha novela e unha peli que é unha road movie, que é de Manolito on the road. Manolito on the road, Ademais, cuidado co referencia a Jack Kerouac aí, de todo, del viralito. Increíble. Bueno, recomendo moitísimo esta peli. Faise un pouco pesado ao principio, pero é unha película de aventuras tensa, moi chula e con moi bons efectos para ser do ano 50 e pico. Se non a vistedes, A veces está gratis. o salario do medo recordame moitísimo os salarios que eu cobraba cando empecé a traballar en becas, peugas e movidas así. Iso tamén era un pouco o salario do medo. Cando pagábamos por traballar, Paco, conto todo. A verdade... No, pero pouco lle faltaba. A verdade é que, joder, que peli máis mítica, tío. Eu destes títulos que escoitaches mil veces, pero eu non a tiña situada. Non sabía nin que era europea, que estou lendo aquí a ficha. E, joder, flípame o argumento, tío. Esta peli vou na ver, definitivamente. A verdade é que mola. Eu creo que tamén. Antes de pasar á próxima película, podes poñer o rótulo de dificultades técnicas e deixarme ir por un cable porque me estou quedando sin batería? Vai, home, vai. Recorda que o noso podcast está disponible en YouTube, iVoox e Spotify. Nesta última agora tamén subimos vídeo. E se queres máis parvadas sobre cine, sempre nos podes seguir nas nosas redes sociais. Búscanos por @cnegranostromo en Instagram e Twitter. Twitter agora chamase Xe. Sí, bueno, eu aínda lle digo Simago o Carrefour, así que imagina. Bueno, pois despois deste paronciño técnico, vamos ca seguinte película, que vai ser Zombieland ou Benvidos a Zombieland. Esta é unha peli do ano 2009, deixa ver que teño por aquí, 2009. Sí, con Jesse Eisenberg, Emma Stone, Woody Harrelson e outra rapaza, porque son catro protagonistas que non me lembro o nome. É unha peli de zombies. Teñen nombres de pueblos. Teñen nomes de eles teñen nomes de pueblos. Pois non me acordo os nomes deles, a verdade. Takahashi e cousas así. Pode ser que se chamen entre eles polos nomes de onde son ou algo así. Pero a verdade é que deso quéreme sonar agora co dis, pero a verdade é que non me acordaba. Esta peli é un pouco unha peli tardía desta moda dos zombies que houbo a finais da década dos 2000, non? Entre o ano 2006 e, eu que sei, o 2007, 2011 ou 2012, houbo como puxéronse moi de moda os zombies, foi cando empezou The Walking Dead, houbo Guerra Mundial Z. A novela eu supoño que será de antes, pero foi nestes anos cando se... A novela de moito antes. Pero foi nestes anos cando se popularizou, non? Imagino que a raíz da peli tamén. As últimas películas de Amanecer de los Muertos, me sale o nome. Zack Snyder fixo Amanecer dos Mortos. Claro, houve o remake de Amanecer dos Mortos e o director da peli original fixo dúas últimas películas tamén. E puxose... Sí. Tamén puxose de moda... Foi Zombies Party. Non nos olvidemos de Zombies Party. Non. Desa é a máis importante para falar desta, que non nos podemos olvidar. Pero tamén se puxo de moda, non sei se vos acordades, meterlle zombies a cousas que xa existían, en plan de Orgullo, Prejuicio e Zombies. Non? Ou La Casa de Bernarda Albaceta.
Como? Estaba flipando con que Orgullo, Prexuízo e Zombies xa sexa tan bella como 2009 e estou flipando con que exista a Casa de Verdade da Alba Zombie, de verdade. A Casa de Bernal é unha novela, non hai unha peli de La Casa de Bernal da Alba Z que eu saiba, pero É sí. Guerra Civil Z. En serio? Sí, Sí, é aí unha é de peli. non sei que, malditos, non sei que, sí. Netflix creo que está. Pois esta peli é un pouco xa a volta de tuerca, non? Esta peli é unha peli de zombies, pero de carallada. Esta é unha comedia de acción con zombies. E a min hai unha cousa que me mola moito desta peli, non? Que é o protagonista principal é Jesse Eisenberg, que é un estudiante da universidade, que é un típico rapaz, bueno, pois que non ten moitas habilidades sociales, é un tipo intelixente, pero que non se relaciona moito cos demais, é moi solitario, non? Moi de xogar a videoxogos, de quedar na habitación en vez de ir por aí de carallada. E isto salva un pouco precisamente de non se converter nun zombi, non? Cando chega toda digamos a pandemia zombi. E o tipo, como un tipo moi organizado, ten unhas reglas de como sobrevivir a un apocalipse. E cada vez que aplica unha, hai como unha especie de rotura da cuarta parede naquel che di porque a regla 327 é non fagas tal, ou sempre tens que facer tal, non? De cando meter letreritos nas películas era innovador e non un coñazo. Efectivamente. Pero chega un momento no que terá que aventurarse por sí mesmo e atopa con cos que serán os seus compañeiros de viaxe. A ver se me podedes algún, porque eu acórdome desta peli, acórdome como moito de escenas moi concretas que me fixeron moita gracia, pero non me acordo do argumento 100%. Eu sei que eles van a algún lugar, pero mezclo un pouco coa dúas, porque na dúas están buscando un refuxio. Bótache un cable. Nesta, tópase co vaquero que está buscando, non é que este buscando un sitio, a él molalle moito uns pastelitos concretos que son como un tigretón. Os Twinkies. Entón está de road trip buscando camións onde levaran cargamentos de tigretóns para comer tigretóns. Ese é o seu punto de movimento. Entón, conoce este chaval e fanse colegas. E o chaval estaba volvendo a casa da universidade, que era o seu movimento. É verdade. El quería, el tiña a esperanza de que os seus pais aínda estuveran vivos. Claro. E reunirse con eles. Tópase con este, fanse colegas para sobrevivir, van seguindo as reglas hasta que se atopan con dúas irmáns que antes de que houbera o apocalipsis xa se dedicaban a darlle o pau á xente. Sí. E iban indo polas gasolineras tirando un anillo barateiro para decirlle non, é que me vou a casar, non sei que tal, mandoche unha amiga, tal, para sacarlle cartos á peña. E deus o apocalipsis zombie, seguían facendo o mismo, pero con se me ha quedado el coche sin gasolina, non sei que tal. E daban o golpe aos que dicían, oi, que chica tan guapa. Antes que dicías o de seguir as normas, é un pouco entre comillas, porque a min gustaba moito o choque de personalidades que teñen o vaqueiro, interpretado por Woody Harrelson, este rapaz da universidade, con trasfondos culturais completamente distintos, el que é super metódico, e o vaqueiro que é un gañán que actúa por impulsos, que a súa meta na vida é atopar un supermercado onde aínda queden Twinkies, non? Imaginadevos que hai un apocalipsis zombie e vos atopades cun gañán que está tolo porque non atopa os fosquitos, non? Pois unha cousa semellante, e o tipo mata os zombies, pero en plan o bestia, sen ningún tipo de precaución, e a verdade é que é moi divertido, moi interpretación moi divertida por parte de Woody Harrelson. Desta peli... A segunda non a vin aínda. Está ben, é máis do mesmo. Moi posterior. Sí, é máis do mesmo. Como? Que a segunda podela deixar ver. É repetir o mesmo concepto. A ver, se che gustou a primeira, a segunda vai che parecer divertida. Non aportan moito novo, pero son os mesmos personaxes, é o mesmo concepto de mundo, de que si as reglas, que si non sei que. Non está divertida, pero bueno, sí, un pouco sen máis. Esta, para min, ten moi gracioso o momento. Claro, van seguindo, fanse amigos destas,
emparellanse e tal, e nun momento dado É que xa sei o chegan que vas a dicir. É Hollywood. que xa sei o que vas dicir, o de Hollywood. É que non sei se Chegan a contalo, tío. Hollywood e teñen un mapa das casas das estrellas e entranlle na casa a Bill Murray, que sobrevive Sí, porque se pinta como un zombi, entón os zombis non o morden. Isto é un pouco como na momia, cando están todos poseídos e o cuñado empeza a facer Imhotep, Imhotep. E o resto de poseídos pensan que é un deles. Ese rollo. Entón, Bill Murray están pola tal, e non saben onde está Bill Murray. E Bill Murray atópase co vaqueiro. E dice o vaqueiro, podes facerlle unha broma ao meu amigo que está a punto de magrear, que están aí no sofá a punto de darlle co tono, non? Entón vai Bill Murray en plan... Deberíamos contar isto. E o tío metelle un escopetazo e dice, joder, he matado el zombie de Bill Murray. E ven o vaqueiro e di, no, se matache a Bill Murray. Pero mola ademais cando chega a casa de Bill Murray, porque claro, o vaqueiro, que é como mítico estadounidense, digamos, maga, non? De Make America Great Again, un pouco este rollo, cando chega e ve a Bill Murray, tolea e de repente convírtese nun fan. E hai unha parte na que lle manga o traxe dos cazafantasmas. Estaba facendo mongolo cos zombies, pero vestido de cazafantasmas. Joder, é unha parte tamén me fixo moita gracia. É unha parte na que empeza a contar historias de como viron a outra xente matar zombies. E velo, non? Porque dixen, pero non sei que, pero nada comparado con a matazombies do mes, unha vella que se ponga na rúa como se anduvera moi lenta e veñen os zombies a perseguir e cando e xusto os leva unha trampa que lles queda en riba un piano, sabes? Como nos debuxos animados. Non sei, a mí parece unha peli super divertida. E dicía de que para falar desta peli hai que falar de Zombies Party, porque eu creo que esta peli, aínda que sexa moi divertida, non inventa o de convertir unha peli de zombies nunha comedia, porque eso, ao mérito deso, ten a Zombies Party, que eu creo que é unha filla honorífica de Zombies Party. Sí, é unha filla honorífica de Zombies Party. A min gusta máis Zombies Party. Pero son pelis moi distintas, porque notase moito que Zombies Party é inglesa. E que a ver, é que Zombies Party xa solo pola escena de estou de resaca e non me dou conta de que hai un apocalipsis zombie, xa merece ser reseñada, porque fai sempre o mismo camiño de resaca e, claro, os zombies pues, andan máis ou menos ao seu paso. A mí o que pasa con Zombies Party é que me gusta moito porque ten un chiste que é como o último fotograma da peli que me parece boísimo. Eu estuve descojonado todos os títulos de crédito despois entón claro, pois deixache como moi arriba Zombies Party, non? Pero benvidos a Zombieland, aí notase que hai máis panoja metida, aí notase que hai máis cartos. Está moi ben, para min recomendable, se non a vistes, joder, botas un rato guai, e se vos mola e queredes ver a segunda, Dano non fai. Non sei se ti a biches, Fuco, esta de... Non a biches, non, que dicías antes. Zombies Party. No, benvidos a Zombieland, a que non biches a segunda. No. Claro que a segunda, eu sei que a mítica que saiu como moitísimos anos despois, pero ainda non me puxen con ela, basicamente. Pero a primeira gustárame. En plan, era moi graciosa toda a parte de Bill Murray, era como moitísimo sen vir a conto. Woody Harrelson está genial, está increíble, graciosísimo. E a doblaxe é moi boa, se ves en español é moi boa a doblaxe de Woody Harrelson, ademais. Eu creo que a vi dobrada no seu momento, porque eu creo que non volvín ver, que a vi no momento que me ría moito, gustárame, pero non a volvín ver. É unha cine vina dobrada, pero despois sí que vin en inglés, e dobrada está moi guai. Así como outras ás veces digo que mellor versión original, está guapa. Bueno, pois eso foi bienvenidos a Zombieland. Vamos ca seguinte aquí a corte o director. Seguinte movie. Non, faltanos Paco. Salteime aquí a Fuco, claro, ca coña do corte do corte técnico. Salteime a túa parte, perdón, Fuco. Pois nada, contanos. Nada, póñome co tema. Eu vou falar dunha película é tan road movie que xa ten a idea no porque se chama Road Trip.
traducida en España co imaxinativo nome de Viaje de Pirados. É unha película da época de American Pie, de feito Sean William Scott Stifler das American Pie é un dos coprotagonistas da peli, tamén cun papel moi parecido ao que tiña en American Pie. É dicir, é unha peli da época de dos colgados moi fumados, Super Colgados de salidos. mi coche, super salidos e posterior. American Pie, outra estúpida película americana, aquellas juergas universitarias, é un pouco a época, non? De feito, para min Eh, foi a primeira deste xénero que dis, foi a primeira que vin no cine. Esta peli. Pois esta película, o argumento visto a día de hoxe envelleceu, bueno, a película envelleceu fatal, como envellecen todas estas películas así de adolescentes e universitarios salidos, que ao final todas acaban, bueno, digamos que 20 anos despois non soportan o visionado, pero esta, incluso conceptualmente, envelleceu porque o motivo que iniciaba toda a trama, digamos que xa perdeu un pouco de sentido. Por que? Porque esta é unha película na que un tipo ten un universitario, ten unha noiva, unha moza, unha prometida, que vive noutro estado. Estados Unidos é un país gigantesco, como sabemos, entón comunícase con ela, o tipo, creo recordar, que toca a guitarra e mándalle as súas cintas VHS gravadas por el mesmo. Cintas VHS, por favor, que algún dos nosos escoitantes non sabe o que é, bueno, pois VHS é vai a cando mirar en fodes Wikipedia. en condón. Pois pode que E colles, estás e en colles unha enfermedade de Exactamente. estás en Ortigueira. Entón a película parte dunha divertida confusión que unha vez o tipo, pois, resulta que lle pon os cornos á moza e ademais grábao sin que a outra tía o saiba, que é unha cousa tamén que no ano 2000 parecía que era moi graciosa e hoxe temos un poquinho máis superada, por sorte, e catastrófica Pero mala sorte a de tipa que sí hai que sabe, que de feito empeza ela ca cámara, que lle está facendo como unha entrevista. Pode ser, non sei, fai moitos anos que a vin. Bueno, o caso é que despois hai unha confusión e a cinta que cada mes lle enviaba a súa parella tocando a guitarra e dicíndolle cousas bonitas, equivócase e mándalle a cinta fodendo ca outra. Entón, ao se dá Vaya. conta da equivocación, decide cruzar Estados Unidos intentando chegar antes que o correo á universidade da súa parella para interceptar a cinta e que nunca chegue a ela. Entón, a viaxe recluta basicamente o único colega que ten coche, que ademais quero recordar que era así un pouco pringado e tal, e solamente o querían porque efectivamente tiña coche, a Stifler e a outro colega máis e embárcanse nunha viaxe por todo os Estados Unidos para conseguir a dichosa cinta. Pásanlles 1000 movidas durante a película, todas cada unha máis bruta que a anterior, e eu só me acordo de 3 escenas que a máis voulas spoilear porque, bueno, porque son as únicas que me acordo e apetece comentalas. A primeira é cando se quedan sin cartos, non me acordo se pa gasofa ou que deciden donar semen, que é unha cousa que lles parece moi boa idea, entón unha clínica de semen onde lles pagan cash bueno, pois pola corrida, vamos, polo semen, claro. Entón, chegan alá e Stifler decide: "Hola, chicos, estáisme recibindo? Porque estáis un pouco Sí. conxelados". Sí, estamos aquí moi atentos. Vale. Estamos á espera da playa É que sabemos o que vas dicir, entón estamos como moi atentos. Ben. Entón, están ali, eranlles unhas revistas e tal, pero Stifler, vou chamar así porque, bueno, Stifler decide pasarse de ser un puto listo entón dille a enfermeira que se lle pode botar unha man porque el non dá tal, entón ela di, sí, por suposto, acompáñame. E claro, o tipo vai pensando que jaja, se lo va a montar con a enfermeira, e a enfermeira o que fai é dicirlle, baixa os pantalóns. E el, que rápido, a vez, creo que a doblaxe ata era o mesmo actor que doblaba cando era Stifler, é dicir, está todo feito para que se recordase American Pie, e era así como, nena, que rápida vas, tal, non sei que. E a tipa mete un guante de látex e mételle o dedo polo cu e empezalle a facer unha estimulación da próstata para que o tipo se corra, basicamente. Spoiler, a partir dese momento, Stifler descubre que lle encanta que lle metan un dedo polo cu e outro chiste recurrente ao longo da película, aínda que ao principio paise de machito dicindo que non lle molou. O segundo chiste da peli que me parece se cadra aínda máis gracioso, quixera dicir, é cando, porque o anterior pareceu moi gracioso, é
cando van por unha carretera secundaria, por unha pista que é unha ponte que non hai ponte, e teñen que cruzalo co coche. Entón isto está moi guai porque parodia as míticas pelis de acción e tal, e di, pero ti non veches as pelis de acción, colles carrerillas, saltas pola ponte, Como en atravesas ao outro taxi. lado e seguimos viaxe. Que pasa? Que fan eso, exactamente iso, e o coche reventa de suspensión, o coche vai tomar polo cu. Digamos que o momento no que se queda sin medio de transporte, Tranquilo. e a raíz desto, máis adiante, non sei se... Espera que din. Está o tipo de, meu pai vai me matar. E di, tranquilo, que somente son as rodas. De repente estou un pouco coche. Esa- Creo recordar que despois deso Pero é roubaban increíble. un autobús ou algo así. Sí, pero é increíble que esa escena eu creo que é do máis gracioso da peli e non é sexual. Quero dicir, é un momento aí de... Porque é que hai un momento nesa escena da que eu me acordo moito porque hai unha frase que eu cos meus colegas utilicei despois moito que era tranquilo, están aí, non, da ponte e lle diste, tranquilo, se está a tiro de lapo. E fai como que e bota un lapo e chega o lapo ao outro lado e según cae o lapo na ponte tira co que quedaba de ponte o lapo e di, bueno, pero nada, 20 km por hora máis e saltamos igual. Bueno, e a terceira Estar a tiro de escena da que me lapo. acordo, Sí, sí. que cando xa estaban co autobús, había un momento no que chegaba unha fraternidade e se liaban con as pavas, e o pringadillo do grupo, que creo recordar que era o dono do original do coche, liábase cunha tipa que jaja é o ano 2000 e isto é moi gracioso, está gorda. Entón, o día seguinte estaba todo cheo, en plan, boa, onte pillei e tal, non sei que, e dilles, sabedes que ela me regalou as súas bragas. Entón ensina as bragas e as bragas son xigantescas e facían o chiste de, tío, eso es la sábana, tal. O sea, é un chiste super ano 2000. Joder, Pero tío, o teño grabado estou quedando porque mal. parece moi misóximo no momento. Estou quedando mal porque me acordo exactamente do chiste, que era que o estampado era como de leopardo. De leopardo, sí. E dicía eu, hostia, pero que fixeche onte? Cazaches un leopardo? Pregúntalle. Para máis chistes sobre gordas, visitado o noso episodio de Gordos no cine. Eu teño moito cariño a esta peli, tío. Road Trip, non ten moito máis, pero eu teño que dicir que unha desta saga, desta jornada de películas, así como, joder, American Pie, tamén ainda a día de hoxe podo velas e rir. Esa tamén, teño así ese cariño de, joder, era unha película Recordácheme ahora que embelleceu como embelleceu, pero que no momento parece moi graciosa e simpática e ten o seu toque entrañable. Recordácheme ahora unha peli que non me Eu acordo como recomendo se chama. Road Trip. Recordácheme unha peli ahora que non me acordo como se chama, que é de Disney, que vai dun tipo que se o pai estaba cansado de que o tipo chegara tarde ás comidas familiares, non sei que tal, e dicille, se chegas por Navidad en tempo dende a universidade, regaloche o meu coche. Que pasa? Que os da fraternidade o putean, Hostia, Sabina, lle rouban a carteira e tal, e o deixan tirado no quinto carallo vestido de Papá Noel, e o tío tense que apañar en viaxe, ir no facendo dedo e cunha serie de problemas hasta chegar á súa casa. Pero non me acordo como se chama esa peli. Pero estou me acordando, tío, agora mesmo de como empeza a peli de Road Trip. E antes o que dixo Foucault de cando falábamos das Morga de pero ti podes unha road trip pode ser narrada por alguén e seguir sendo road trip. E acabome de catar que eso é o que pasa nesta peli. Porque esta peli empeza cuns futuros estudiantes da universidade as que un antigo alumno lles está facendo un tour, non, pola universidade. Isto faise moito en Estados Unidos. Estudantes que foron aceptados en universidade antes de que empece o curso van ver as instalacións, vai un alumno ali e explícalles un pouco a historia da universidade, cousas así. E o tipo... A mí fixeron eso que a USC. Ah, sí? É que enxo fixo? Hai alguna asociación ou algo así? O instituto íbamos desde o instituto de excursión a USC. Hostia. A ver onde íbamos a estudiar. Ah, bueno. Bueno, pois, aquí un destes... O tipo que se está facendo o tour é un dos colegas do protagonista e lles explica, pero vou vos contar o máis grandioso que ocorreu nesta universidade. E aí empeza a peli. É verdad que era... Que é o tipo que é o dono que ten unha serpe de mascota que dá moitísima grima. Sí.
E tamén unha pregunta aquí para a corte do director. Como é máis rápido ver unha peli entre a Castela? Co método road trip, Dándolle a fast forward. co método road trip de que veña alguén co VHS a traercha ou ca conexión en Netflix? Como se ve? Esperando a que descargue. Temos na miña casa, temos internet de alta velocidade desde hai un mes. Bueno, nada mal, nada mal. Compramos, de feito, dixenlle cando fomos contratar internet, dixen, posnos tele por cable desta tal. Se pagas 5 euros máis, dixen, pois, ponlle eso. E ora a miña mãe ve todas as series de médicos e películas e eu vexo South Park e estamos todos contentos. Por certo, rapaces, acabo de descubrir que Road Trip ten unha secuela En que serio? está Como que temos? de 2009, está protagonizada, o único personaxe que repite é o pringadillo da primeira peli, o das bragas, e está aquí mirando Film Affinity, bueno, ten un 4,5 en Film Affinity, un 4,1 de secuela deste tipo, e estou vendo unha crítica que medio fai resumes que, o sea, eu solamente vou dicir as primeiras dúas oracións da crítica porque me fixeron moita gracia. La primera un poco mejor, pero esta también está bien. Otro gracioso viaje, donde el más gracioso pudo ser el hindú ese, y con momentos graciosos son 3 veces, barra destacados, como el de cuando se meó él precisamente en un prostíbulo. Otra vez él dando el cante en videollamada o atracamiento mientras uno de la banda cagaba, jajaja. O sea, non sei que é a película, pero teño que vela. A verdade é que eu... Se meó en un prostíbulo e uno de la banda cagaba. A verdade é que cando leo críticas así penso que deberíamos deixar o podcast porque está claro que nos adelantan pola dereita todo o tempo, quero dicir, hai peña por aí grandes mentes. Bueno, pero veña que a fin do programa está xa a tiro de lapo, así que vamos ca última rolda, Paco, Cela. Pois eu vou a falar de... Ahora nos cines vais a estrenar a ida e vuelta e, dando na mesma línea, vou falar dunha peli que fixo Paco León. Para min, a peor película que fixo Paco León, é dicir, vou a rajar dunha película que vos vou a decir, non a vexades, está en Netflix e chamase Rainbow. Pero é peor que Kiki el amor se hace. Moitísimo peor que Kiki el amor se hace. Esa de Fernando León? Joder, pues. Ah, no, pero te estaba pensando en Paco León, tío. Paco León. Dixeches Paco León, entendinche Fernando León, perdón. No, Paco León. Logo non son o único que ten o cerebro cocido hoxe, perfecto. Rainbow de 2022, que é, se eu vos digo a versión española del Mago de Oz, vos diredes, buah, eso ten que estar guapo. No. Vai dunha tipa, o sea, o resumo é unha tipa que se escapa da casa co seu can, Totó, claro, como se vai chamar o can, e recorre España para chegar a Ciudad Central, que será? onde vai a descubrir por que súa nai a abandonou, ou cal era o pasado de súa nai, ou algo así. E polo camiño vai encontrando versións españolas de os personajes que o acompañan a película do Mago de Oz. Tópase coa versión española do Home do Xarata, que é un tipo que ten un coche moi guapo e é un empresario, pero está vacío por dentro, pero ten un coche moi guapo. Hai viaxes de droga polo medio porque se topa con un tipo, non sei que personaje representará o Yonki. Que personaje pode representar o Yonki? Pois será o home de palla, o que non ten cerebro, o sea, o espantallo. Supoño que será o home de palla. Pallas non fai. Pallas non fai. Pero tamén sabelo. Pasan por un puticlub. Home, claro. Claro. Todo moi manchego polo medio. Unha peli. Estou vola describindo mellor do que é. Quero dicir. Joder. O sea, todo o que vos estou dicindo sona guai, pero non. É aburrida, é lenta, ten este rollo... Aí Paco León flipouse e en lugar de facer algo divertido que poda ser como un capítulo solto da Ida, fixo cando... Bueno, a mí non me gusta a Ida nin vin a serie, pero quero dicir,
podo entender que a xente lle guste ese tipo de humor. De feito, Carmino Revienta moloume moito a peli. Pero aquí intenta facer ese rollo analista profundo, intenta marcarse un Oliver Laxe musical e non lle sale. É colorida, sí que ten cousas bonitas en canto aos colores e ese rollo moi Mago de Oz, por outro lado, pero non Non che non acaba de merece a pena, funcionar. non. Tamén saliu en moi mala época, porque a peli é de 2021, 2022, Xa. estábamos en pleno post-Covid, entón supoño que non debeu de ser fácil rodar por aquela época. E chamase Rainbow, Pero, que non me sona de sí, nada esta peli. estrenouse nos cines e a semana seguinte en plataformas. Xa. Non. Non me Se sona a vedes, tampouco de ignoraina, absolutamente nada. non vos merece a pena. No, pero estou pensando, agora que Pero vexo que ademais de... Di. No, digo que ten un... Estou mirando aquí o reparto e ten... O sea, é algo así como coller as actrices máis míticas dos 90, 80 en España, porque aparte de Carmen Machi, a Carmen Maura e está Rosy de Palma. É Home. dicir, Sí, de feito con elas fai o rollo de as bruxas estas de Mago de Oz e tal, pero ao final mal todo, sabes? Non pretende facer un símil pero ca o sociedade. importante, hai un camiño de baldosas amarelas ou non hai un camiño de baldosas amarelas? As baldosas amarelas son as rayas da carretera cando está en obras. Oh, que poético, que poético. É que é español. Ese é o nivel. Ese é o nivel. Pero antes comentabas o de que o puticlub como fetiche da road movie española é tan real que a película a road movie española máis importante e De máis base. road movie é precisamente Airbag, que vai de que van de puticlub en puticlub buscando a prostituta que ten o anel que non vamos a falar de Airbag porque xa falamos dela no programa de A Mafia no Cine, pero efectivamente. Bueno, Había que citar. Fuco, que nos traes ti? Pois eu traio unha película que vos gustará se vos tamén pensades que Kazajstán é o mellor país do planeta Terra e os xudeus, perdón, non me funedes, con algún tipo de Perdón, Kazajstán, insecto con moitas patas. segundo esta peli, o primeiro exportador de potasio. Cuidado, A xente con nariz grande da Galiza que non nos fune. Perdón, tiña que Bueno, decir. pois esta película é Borat, é a primeira de Borat, e como sabedes é un dos moitos personaxes de Sacha Baron Cohen, que é un tipo que, bueno, aparte de que o tema de o antisemitismo ficticio da película é máis gracioso porque o pavo efectivamente é xudeu, é un pavo que está especializado un pouco nese tipo de... Ten unha serie de personaxes que el crea en programas de televisión e tal, os que despois ten como seu Sacha Baron Cohen verso, e despois cada un lle mola o suficiente e fai unha peli del, porque eso pasoulle, creo que con ese tamén que ten Bruno, non? E así, o sea, con varios personaxes del que empezaron con cameos ou con sketches. Distinguiría e fixo as pelis que son películas argumentais como Ali G das pelis que son Borat, de colle o personaxe e fai o do seu programa de televisión que é expoñer a xente a súa propia ignorancia. E Borat vai na línea de a xente a súa propia ignorancia. O tipo fai comedia a partir do mítico rollo de filma situacións reais que solamente el sabe que é unha coña e filma as reaccións da peña ante o que está pasando. Entón, el, nesta película de Borat, que é unha especie de documentari que non é un documentari porque realmente o que está sucedendo a xente que está vivindo pensa que é de verdade, pero a vez sí que digamos que é ficticiamente un documental. É que non sei se Borat é un documentario. A verdade que daría para un... Cal é a vosa escena favorita de Borat? Cando está o compañeiro facendo a palla con cas fotos de Pamela e o persigue por todo o hotel en bolas e acaban andándose de hoches por aí e tal. É a escena que máis gracia me fai de Borat. Pero bueno, vamos ao principio da historia. Borat é un reporteiro de Kazajstán que viaxa aos Estados Unidos
a facer unha, bueno, dar a coñecer o seu país e a facer como unha crónica para a xente de Kazajstán de como se vive en América. Suponse que están así abrindo o mundo, descubrindo o mundo exterior e tal, entón vai, evidentemente, o farol da civilización como son ou como criamos que eran hai 20 anos que ten esta peli os Estados Unidos de América. Entón, basicamente, o tipo grava un montón de personaxes de Estados Unidos que non saben que todo é unha coña, el faise pasar realmente por un reporteiro kazajo chamado Borat, entón a película está un toque yacas tamén, está feito para que te rías de todas as cousas absurdas que pasan a partir desta premisa. Cousas absurdas, el está enamorado de Pamela Anderson, entonces persigue a Pamela Anderson, spoiler, Porque no veu sabes, Los Vigilantes de la Playa, ¿no? Los Vigilantes de la No, Playa. Pamela Anderson estaba no allo do Sí, asunto, eso que non sí. estaba no allo era o resto. Sí, pero quero decir, Borat pues eso, namora Entón, a escena do saco é con complicidade de Pamela Anderson sabendo que o tipo ia vir con un saco a meterlle na cabeza. pero non dos guardias de seguridade. De feito, Pamela Anderson está acreditada como actriz en Borat. O sea, despois decíamos- métense na casa dun matrimonio xudeu e cando se dan conta que son xudeus empeza, o sea, hai un momento dunhas cascudas se meten por debaixo da porta esa é a miña parte da habitación onde favorita. están quedando Borat e seu colega e les di os xudeus converteronse en cascudas, tíralles cartos para que nos deixen en paz e empezan a tirarlle todas esas cascudas. Pero porque se meteran nun Airbnb deles. A mí, Sí, joder, tío. algo así. A min, a escena que máis me gusta, por eso vos decía cal é a vosa favorita, a miña escena máis favorita a da merda, tío, que cando aparece ca merda. Na miña escena favorita desta peli é vai a un concesionario e fala co que lle quere vender os coches e dille cuál es vuestro mejor coche para atropellar gitanos. E o tío, como vive no rollo de venderche, sabes, neste rollo tan americano, empeza a enseñarlle coches dicindo este si atropellas gitanos tiene muy buena defensa, por lo tanto no notarás que estás atropellando gitanos, este puede alcanzar no sé cuánta velocidad, entonces para atropellar gitanos a 80 km/h. E lle pregunta se ten imán de chochetes, non? Porque outro lle dixera un coche era un imán de chochetes, é verdad. Joder, é unha puta idea de película. Pero vou dicir unha cousa, eu esta peli para min é boa. Esta peli para min é innovadora porque eu non recordo unha peli que fose en cámara oculta case a totalidade da película e esta peli al final o que pasa é que a xente como o humor de Sacha Baron Cohen é tan de mal gusto, tan de brocha gorda, a xente quedase moito en Borat esta peli da que sai o tipo facendo animaladas e dicindo racistadas e esquécense moito da virtude da peli de sacar o peor das persoas, non? As que se expuxo a esa situación, non? Para min funciona como comedia, funciona como crítica social, pareceme innovadora, para min unha peli con moitísimas virtudes e creo que a súa fama e que siga sendo referencia a día de hoxe é moi... Ten outra escenaza que é a de que confunde, está nunha cena de gala e confunde retirado con retrasado. Dice, hacen ustedes muy bien en tener a personas discapacitadas comiendo con ustedes. En mi país estarían en jaulas. No, pero cando está ali non me acordo con quen comendo e marcha ao baño e volve con unha bolsa chea de merda e di que no seu país é de boa educación. É a verdade. Pero é increíble como... E ademais me gusta que por esta película Kazajstán denunciouno. Sí, esta peli... Denunciouno un pueblo. No, porque fixo un pueblo de Rumanía, porque a escena de Kazajstán está grabada en Rumanía con a xente, un poblado chabolista que dixo que iba a facer unha reportaxe. Grabou polo medio como se fora un documental. É que Esta non é pa querelo. Pero a mí molame que esta peli métese, o sea, ás veces ves que claramente hai un target de meterse con un colectivo en especial, por exemplo, cando vai á reunión de feministas ou cando vai o rodeo
sabes que te vai aí ao rodeo e tal, e canta o himno de Kazajstán, ou entrevista ao tipo do rodeo, e as opinións do tío que pensa que unha entrevista de verdade ponche os pelos de punta do violentas que son e do chungas, pero despois hai veces que deixan evidencia incluso a xente random, como o tipo de autoescola, o que lleva, ou cando fai como autostop, métese na caravana cuns universitarios, empezan a decir machistadas ali, pensando que isto é un documental que só se vai ver en Kazajistán, e que para mí parece E increíble acordadevos eso, na segunda parte, que a ver, non é por falar tamén da segunda, pero, joder, eu vin poucas veces no cine un rollo que se ría tantísimo de todo este movimento Make America Great Again e tal, e desa cultura, como toda a parte do COVID en Estados Unidos en Borat 2. O sea, eu Además, inesperado. estaba partindo de río. Además Sí, que o é tipo inesperado porque sí que esa broma sí que non a ves vir. Esa tipo broma moi boa, final o sea, pódese discutir desde o punto de vista ético como fai as súas películas, pero o resultado é de romperse. son Eso moi é así. defensor de Bruno, que tamén é road trip. eu son menos defensor de Bruno, pero En Borat 2, cando... ¿Quién era o candidato este de Trump que dicían que era pedófilo, que lle gustaban as rapazas moi novas, non sei que, e Borat entra ca súa filla para ofrecerlle cos pelos da cona que chegan pola rodilla. Non sei se non era A Giuliani mí un destes. encántame que ten unha caravana, pero que é un carro destes de levar cabalos. A súa caravana lujosa. Dios, É como o remolque do coche de levar os cabalos, pero cunha cama, un baño. É o principio de toda a peli. Realmente a peli empeza moi forte, tío, con todo este Borat na súa aldea, contándoche como vai ir a Estados Unidos a facer o reportaxe, tío. Cando di, Kazajistán es un gran país, pero también tenemos muchos problemas políticos, sociales y judíos. E despois di, temos moitas festividades como o non sei quen, e teñen como os Sanfermíns de Pamplona, pero con judíos, de como con xigantes e cabezudos facendo, dice, ai, chego xudío, cuidado, e de repente di, cuidado, está poñendo un ovo. Mi vecino Caricatura de xudío eso é moi poñendo un galego. ovo, vale? Yo que se pica co veciño. Yo compro no sé qué, mi vecino compra no sé qué. Yo compro un iPad, mi vecino compra iPad mini. El iPad mini es de mariquitos. Me gustaría... Sabes, a mí fai moita gracia, síntome moi identificado, porque cando Sacha Baron Cohen fai chistes ofensivos de xudeus, recórdame os chistes ofensivos de galegos que eu mesmo podería facer, sabes? En plan, é unha cousa como moi de rixe do mismo que me fai moita gracia. Eu direi aquí por dar aí o toque internacional que eu por mor do meu traballo viaxo moito aos países nórdicos e esta peli nos países nórdicos triunfou da hostia, tío. Ainda a día de hoxe podo facer unha referencia a Borat no meu traballo, unha peli que é de 2008, mellor, ou 2009, 2006. Unha peli de 2006 e aínda xa entenden, tío, É unha peli que ten 20 anos agora. Increíble, tío, increíble. 20 anos. Bueno, Xa pode votar. Bueno, pois vou rematar eu. Eu tiña aquí anotado Green Book para falar dela, pero a verdade é que me dá un pouco de baixón, así que vou falar doutra. Ainda así, gustaría mencionar Green Book. Green Book é unha peli que no seu día gañou o Óscar a mellor peli. Eu creo que pa clásico do cine non vai quedar, pero está ben. É unha peli que vai, pois, precisamente dunha viaxe que fan un músico negro co seu chofer italoamericano durante o sur nos anos da segregación racial en Estados Unidos. E sobre todo gustame ese concepto que eu penso que na peli deberían de ter explorado un pouco máis do libro verde. Que na peli mencionas o libro verde, pero xa está, mencionas unha vez. O libro verde é unha cousa que tiñan os negros en Estados Unidos, que era como unha especie de guía de viaxe seguro, de que sitios son seguros para os negros no sur de Estados Unidos para cando vas de viaxe, non? Parece unha cousa fascinante, non? De autodefensa de comunidade, digamos. Dito isto, quero falar dunha peli que de menos baixona, porque hoxe gravamos un pouco tarde pola noite e quero algo máis divertido, así que vou falar de Abierto hasta el amanecer, que é unha película de Robert Rodríguez,
Dos anos 90, non sei exactamente o ano, cun George Clooney moi noviño. Eu apostaría polo 98. Non, moito, ten que ser de antes, Alberto, No, antes antes, do amanecer. será 93. 93 ou por aí, Sí, eh? 93. Ten que ser da época de Desperado, por aí, sabes? É unha peli que realmente son dúas pelis e a xente acórdase moito da segunda, pero a primeira é unha road movie duns atracadores que son George Clooney e Quentin Tarantino, que neste caso é intérprete, non é dirección, non é director, que son como dous Conta o irmáns. chiste do tipo que fai pis, o mítico chiste de Quentin Tarantino desa película. Non me acordo, tío. E ten un chiste que é algo así como que pega un tipo a la barra dun bar e empieza a mear e non sei que. Eso é de Ten un Desperado. chiste moi chorra. Eso é de Desperado. Eso eu creo que é de Desperado e creo que Ese conta chiste- Steve Buscemi. Pode ser? Ese chiste conto En serio? Quentin Tarantino. No, conto Tarantino en Desperado na escena que chega ao bar para negociar o asunto. Non é Steve Buscemi. Porque era un bar de nada. nada. Bueno. Buscemi fai de amigo. No, de- é Desperado, e conta o Desperado. Quentin Tarantino, efectivamente. E Buscemi conta a historia de hai un tipo que verdade. hasta a sombra escapa del e tal. E o chiste conta o Tarantino. No, nesta peli Tarantino fai do irmão perturbado de George Clooney. Eso é. Son dous atracadores moi violentos os dous, pero o Tarantino, ademais de violento, é un pouco digamos, Esquizofrénico, maníaco digamos. sexual, digamos, non? Tamén ten así unha vertiente, non? De feito, isto provoca tiranteces entre os dous irmáns. Isto tedes que velo en galego porque di cousas como el imagínase que unha das rapazas lle di perdona, podes comerme a perrecha. Este tipo verdad. de cousas propias. Entón, están sendo perseguidos, están nun destes estados limítrofes con México e intentan fuxir a México, pero para pasar desapercibidos raptan a unha familia que vai a México de vacacións nunha autocaravana. Entón, eles escóndense na autocaravana e mantéñenos ali, pero non é simplemente cruzar a fronteira e xa está. Cruzar a fronteira, levalos ao sitio onde quedaron, porque porta unha mercancía e se teñen que atopar cos que lle van recoller a un clube de autoestrada ali en México que se chama La Teta Enroscada, non sei como traducirían na galega, o Titi Twister. Entón é todo unha vez chegan ali, a xente non chegou, entón quedarán ali a familia e máis os atracadores ceando e tomando algo no bar á espera de que aparezan estes cando vai caendo a noite. Ata aí é unha road movie e falei no antes a micro pechado aquí ca corte, dura moito máis do que recordamos. Porque o que pasa a continuación... Sí, porque os vampiros son 15 minutos. O que pasa a continuación é o que a xente recorda, que é que cando cae a noite, o bar péchase e deixa atrapadas a xente porque os traballadores e os da orquestra e todos os que están ali son vampiros e unha trampa para comer a xente. Entón, ali dentro, pois empezarán a familia e os atracadores empezarán a axudarse para acabar cos vampiros e salvar a vida. É moi bruta e está moi guapa e ata certo punto é bastante cómica, non? Porque o tipo que ten a pirola pistola é que me descojono con eso, non? Pero a verdade é que está... Sex machine. A road movie é brutal porque empeza na gasolineira con un policía que vai tomar algo. Ten unha conversación larguísima. Hai un tiroteo. Marchan. Resulta que teñen unha rehén dun atraco. O policía que forma parte dun universo compartido das pelis de Rodríguez e de Tarantino. Nesta película o policía salen Kill Bill, creo. O policía de Kill Bill e é o policía de a peli esta na que van hai un especialista de coches e se espeta matando o que vai... Death Proof. Pois ese policía morre nesta película. Pois... Despois. Sí, Didi.
Digo dicir, despois tiñan unha refén que a mata o irmán, o sea, o mata Tarantino porque se imagina cousas que tal, entón é cando collen a esta familia. Con esta familia botan ao mellor 30 minutos de película de ir na caravana, conversación, tal, hai un momento de tensión na fronteira, momento de tensión posterior, o sea, para min, a parte da road movie, é larga, pero é guapísima Está moi guai. e che dá a profundidade dos personaxes que ven despois. Comparámola tamén antes a micro pechado con Sinners, que é a grande nominada aos Oscars deste ano, porque é un pouco ese o sea, por moitos motivos en realidade, porque Sinners tamén é unha peli de vampiros que tamén empeza con unha cousa que parece outra peli, non? Sinners ao principio parece que é unha peli sobre estes dous irmáns mafiosos negros que volven a casa e teñen o conflicto co Ku Klux Klan e con todas as estructuras racistas. Entón é unha especie de duelo de delincuentes, non? A mafia do norte de Estados Unidos contra o Ku Klux Klan do sur de Estados Unidos, pero despois métense nunha casa e son atacados por vampiros. Pois aquí moi semellante tamén, non? Aí está road movie dos atracadores, pero de repente métense nun bar e son atacados por vampiros, non? E se me tivo que quedar quedome con Aberto hasta el amanecer, que é máis divertida, porque, bueno, perdonadme aquí o momento baboso, pero ten a Salma Hayek, a verdade, non se podía non mencionar, non? Nesta ocasión. Deberíamos coller a idea e facermos nós unha peli de novo cinema galego que os últimos 20 minutos sean de vampiros. Chegamos un pouco tarde para facer algo de novo cinema galego, pero bueno. Bueno, hai algo con María Vázquez andando. Eu desta peli teño que dicir de Abierto hasta el amanecer, aparte que eso, que son dúas películas distintas e eu tamén prefiro a parte que aínda non é de vampiros, pero como non me chegou da bondo cos vampiros, eu vime toda a puta saga, porque despois ten dúas secuelas destas directas a DVD. Tío, coñecedes unhas secuelas que hai unha precuela. Unha delas é unha precuela no oeste. Sí, porque é no Far West, que esa é a terceira, eu vinas. E de feito, gracias a esa película, a terceira de Abierto hasta el amanecer, descubrí por que un dos protagonistas é un personaxe real, Ambrose Bierce, que é un escritor de terror e misterio tal estadounidense que desapareceu misteriosamente en México e que estaba de contos cortos e tal, que está bastante ben. E eu descubrindo gracias a esta película. O sea que algo bo que de Abierto hasta el amanecer. Eu gracias a esa película descubrín, porque eu Aberto hasta el amanecer a primeira era das miñas pelis favoritas de adolescente, pero coa capacidade de atención dun adolescente. E despois de maior pillei as secuelas, o sea, de maior na universidade pillei a secuela, e vendo a precuela, vin que acababa en que o bar era unha pirámide azteca. E despois volvín ver a primeira e tamén acaba igual, que ves o bar por detrás, ves os coches abandonados aí, un montón de camións abandonados, e é unha pirámide azteca de que os vampiros esos levan comendo xente que pasaba por aí desde vai tú saber cando. A min sí que me gusta a parte dos vampiros, máis que a da road movie. Gústame os momentos de humor macabro, como da Pirola Pistola que falábamos, ou cando hai un momento no que xa está todo desmadrado, está todo o mundo a hostias os vampiros, non sei que, e os da orquesta que estaban tocando con instrumentos normais de repente aparecen tocando con instrumentos feitos con pernas de xente e con caixas torácicas e cousas así, sabes que dis, hostia, pero que estian engardados ou fixeronos agora mesmo aquí Les Luthiers de repente aí a mí encanta un momento no que está Salma Hayek a punto de morder a George Clooney e soltalle un speech larguísimo que acaba con benvido á escravitude. E George Clooney mira pel, pega uns tiros ao teito para que lle caiga encima unha lámpara e di, non gracias, xa estiven casado. Eu diría que ademais ten unha virtude sobre Sinners que é que mola moito máis como matan os vampiros, porque teñen a sorte de que o pai da familia é un excura, non? É un cura retirado, entón ten a capacidade aínda, como aínda lle queda fe, ten a capacidade de bendecir a auga. Entón, bendice a auga e metena en condóns,
Entón teñen En pistolas de auga. en pistolas de auga, entón teñen aí pistolas de auga matavampiros e globos de auga condóns matavampiros, non? E despois teñen unha especie, teñen como unha recortada, pero di, hostia, se lle mete un pau por onde é o rollo de facer o de, sabes, mete un pau, entón tamén Non é unha recortada. tamén Non é unha non recortada. que É un vibrador destos de pirola grande. pero si que ten unha recortada que lle mete un pau e unha cruz. Entón valelle de cruz para espantar sí, e sí. despois No, pero eu dicía dos inventos guais, sabedes estas máquinas pornográficas que é un motor e un vibrador que fai así para diante como super bruto. lle pon unha Pois estaca. teñen eso, e teñen unha estaca diante. É E que, van co é que é moi vibrador empalador. moi tróspida. É un pouco o ton que anos despois tería Planet Terror, non? Un pouco relacionaría con eso tamén de Robert Rodríguez. Unha peli moi divertida. Mira, de feito teño ganas de volver a ver agora que falamos. Bueno, eu creo que isto ben pode valer, non? Co primeiro programa do ano. Espero que vos molara esta Road Movies, como sempre. Deixadenos pois a vosa nos comentarios. E tamén deixadenos se pensades se Asmorga é en efecto unha road movie ou non. Así que nada, rapaces, que teñades aí unha boa noite e os nosos ouvintes que teñades un bo o que estades facendo mentre escoitades este podcast e vémonos pois moi prontiño no seguinte episodio. Chao, chao. Probablemente no mes de marzo ou por aí. Un episodio máis.